Sí. Sí, bueno, bos días. Nos, con respecto á acta a abstención, comentar que efectivamente non temos claro porque non sabemos se hubo un problema que ha habido acta do mes de xaneiro. Entonces, habría que comprobar que a grabación que está no Concello depositada no Concello que este completa, vale? Porque a que nos chegou non está completa. Vale. A la del mes de enero? Sí, A del 30? a do 30 de xaneiro, correcto, a videoacta. Habería que comprobalo. E despois, señor alcalde, por unha cuestión de orden, nos, obviamente, temos que preguntar, porque é algo que nos preguntan na rúa, por como segue a súa situación, a situación da expulsión do partido, se hai algunha novidade, se chegou algún escrito a este Concello. Chegou ningún escrito. E que, bueno, realmente, vostede presentou alegacións, o sea, que a vostede sí lle notificaron a expulsión. Para alegar, terían que lle notificar. A vostede sí, pero ao Concello non chegou nada. Non. É que é moi sorprendente o que pasou, visto que pasou en Santiago, que pasou en Irixo e tal, que o Concello non chegou. Espiritual de Galicia. Pero xa, non, está claro que eso son cuestións internas do partido, supoño, pero é verdade que non o que nos interesa e aos veciños é como afectan a esta corporación. O día que chegue non teña dúbida que será informado polo... No, pero en calquera caso, dada a situación que hai, o que é público e notorio, a ver, nos entendemos que hai que facer caso ao que di a legislación. Entonces, a Lei de Bases de Réxime Local, no seu artigo 73, di que en cualquier caso el secretario de la corporación podrá dirigirse al representante legal de la formación política que presentó la correspondiente candidatura a efectos de que notifique la acreditación de las circunstancias señaladas. ¿Por qué decimos esto? Porque, home, a todos nos parece lógico que esta situación se aclare canto antes para ben ou para mal. Se o seu partido a vostede finalmente non o expulsa, pois non pasa nada. Pero se o seu partido a vostede o expulsa, obviamente, claro que ten unha afectación importante sobre moitas cuestións desta corporación e afectan seriamente aos veciños. E se me permite, unha vez máis, porque ímolo presentar por escrito para que a secretaria faga esta consulta, o pacto antitransfugismo, a lei que defende o pacto antitransfugismo, se entiende por tránsfugas a los y las representantes locales, autonómicos y estatales que traicionando al sujeto político, partidos políticos, coaliciones o agrupaciones de electores que los y las presentó a las correspondientes elecciones hayan abandonado el mismo, hayan sido expulsados o se aparten del criterio fijado por sus órganos competentes. Por lo tanto, aquí está claro que encaixa. Cuando surgiesen dudas sobre qué personas han incurrido en transfugismo, será el sujeto político que los ha presentado y o el partido que las propuso para el supuesto del párrafo anterior quien aclarará por escrito quienes han abandonado la formación, han sido expulsados o se han apartado de su disciplina. Por lo tanto, nos imos pedir por escrito a Secretaría que faga esa consulta para que se aclare dunha vez a situación. É dicir, a nós non é exactamente igual que o expulsen ou que non, pero para esta corporación non é o mesmo, e para o funcionamento deste Concello non é o mesmo. Bueno, de momento sigue funcionando como sempre. Sí, como sempre mal, pero quero dicir, eso non ten que ver, alcalde. É dicir, eso non é o fondo da cuestión. Eu sei que vostede lle quere quitar ferro a este tema, pero é un tema importante. mete o escrito. E estamos lendo a lei. Non ten ningún ferro. Non ten? Ningún ferro. O que non ten ferro? Digo, mete o escrito e nada máis. Pero que é o que non ten ferro, alcalde? Non ten ferro para mí ningún. A vostede, claro. A vostede é o que expulsaron do partido, claro. A vostede claro que non ten, claro que ten que restarlle importancia. Pero vostede está nunha condición claramente que coincide co que di a lei de pacto antitransfugismo, non? Vale, pois meta o escrito e será contestado. Non, será contestado, non. A secretaria terá a obriga de facer a consulta ao Partido Socialista e, por suposto, que imos preguntar pola situación dos outros 5 concelleiros. Porque a vostede expúlsano por un pacto co Partido Popular e hai 5 concelleiros do PSOE gobernando co Partido Popular. Por certo, vou ler un parágrafo xa para rematar. Oye, que tamén lle pode afectar aos concelleiros do Partido Popular para que todo o mundo sepa onde está metido, non? Las medidas previstas en este acuerdo con respecto a los tránsfugas serán igualmente de aplicación a aquellos miembros de las entidades locales que se beneficien de su conducta. Digo que para que teñades en conta que, bueno, que podedes acabar sendo tránsfugas tamén. Pero, bueno, eso... Non estou preocupado por vos, a mí preocupame o Carballiño. Vos cada un sabemos que cada un... O vos arregladelo moi ben, eso non me preocupa nada. Ben, Adolfo, o vos tedelo moi ben arranxado. Está aclarado. Faga a consulta e será lle... Vale, no, claro que faremos, por suposto, porque xa van varios meses así e non é serio, sinceramente non é serio. Igual ya toda a legislatura así. Bueno, vale. Bien, pasamos ao punto segundo, expediente 8940/2023, elaboración e aprobación do orzamento, resolución, alegacións e aprobación definitiva. Ben, a proposta da alcaldía, primeiro, desestimar as alegacións presentadas, as de Asco non se axustan a causa taxada para alegar os orzamentos ou non están motivadas, non se cuestiona que os ingresos cubran os gastos e que as propostas motivadas e que o incremento dos gastos sexa unha obriga exixible ao Concello. Apróbase a corrección de erros, que basicamente no sentido de cambiar a proporcionalidade das asignacións dos grupos políticos,
O BNG é o mesmo argumentario para a desestimación. O CESIF e comisiones, bueno, pois hubo a negociación que hubo nas mesas anteriores e en todas. Segundo, aprobar definitivamente o orzamento xeral do Concello do Carballiño para o exercicio económico 2025. Terceiro, aprobar definitivamente o cadro de persoal comprensiva a todos os postos de traballo reservados a funcionarios e persoal laboral. Cuarto, aprobar o teito de gasto, estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera. Quinta, aprobarse a masa salarial do persoal. Sexto, aprobar as bases de execución en materia orzamentaria. E sétimo, remitir copia do orzamento á Administración do Estado Autonómica. Básicamente, iso é o que teremos a pleno. Ten a palabra Sofía. Grazas, alcalde. Ben, bo día a todos e a todas. Bueno, despois da presentación que acaba de facer, señor alcalde, É a lectura da proposta. das alegacións, era como, bueno, xa está, temos maioría absoluta e os orzamentos vanse a aprobar hoxe. Bueno, presentamos alegacións, presentamos dende o BNG, presentaron alegacións os demais partidos da oposición e os sindicatos, e todos coincidimos en algo, na falta de transparencia, na falta de participación e na falta de proxectos. Isto todo, xa o decíamos no pleno de xaneiro, donde se aprobaron inicialmente, que estes orzamentos que levaban dende o ano 22 prorrogados, eran uns orzamentos do Partido Popular e do Partido Socialista que non viñeron máis que a confirmar ese continuismo que viñamos denunciando dende o 2015, que decíamos que continuaban os orzamentos de Argimiro Marnotes. E claro, agora culminaron xa nun proxecto conxunto. Bueno, pois ante esta falta de proxectos ilusionantes, transformadores, deses proxectos que necesita o Carballiño para avanzar e medrar, pois presentamos unha serie de alegacións que, como sempre, están desestimadas, nunca teñen en conta, durante todos estes anos, nunca tuveron en conta as aportacións que fai a oposición, que pode facer a veciñanza. O único que, claro, teñen en conta son os erros que cometen, porque, claro, o de non ter en conta o número de membros da corporación municipal e actualizalo, bueno, xa di moito. Ben, os nosos orzamentos teñen moito que mellorar. Temos vilas de entidade como a nosa que teñen un orzamento de máis dun 30% superior ao noso. Temos outras vilas, como pode ser Ribadavia, que duplica a inversión do Carballiño. Datos así significativos que, por exemplo, ten 1.200.000 euros en inversión e nos quedámonos nos 640.000 euros. E despois temos que son uns orzamentos desequilibrados, xa que o capítulo 1 e o capítulo 2 levan máis do 90% do orzamento. Entón, para nós, consideramos que necesitamos unha actitude proactiva por parte do equipo de goberno, pois para conseguir maiores recursos económicos, porque senón é inviable levar a cabo os proxectos que precisa o Carballiño. Precisamos tirar dos fondos europeos para infraestructuras, para formación, para emprego, tirar dos distintos ministerios, das distintas consellerías, para que nos permitan captar recursos económicos e así dese xeito poder desenvolver o Carballiño. É evidente nestes orzamentos a falta de visión que teñen a medio e longo prazo, non inclúen proxectos innovadores, é máis do mesmo, e entón, vémonos que estamos nunha parálise. Estes orzamentos tampouco fomentan o apoio á cultura, o comercio local, o turismo sostible ou o medio ambiente. E continúan a destinar fondos a partidas que non benefician a toda a cidadanía de xeito equitativo, fomentando a desigualdade territorial do noso Concello. Tamén reflexan, evidentemente, a desconexión que hai entre o goberno e a veciñanza do Carballiño. É evidente a falta de participación, non se falou cos colectivos, non se fala ca oposición, hai unha falta de transparencia evidente, non se presentan con tempo suficientes orzamentos, non se explican, a persoa, o técnico responsable duns orzamentos, que é o interventor, non aparece na comisión, non aparece na mesa de negociación, que é onde se queixan os traballadores, hai un montón de erros e vostedes suma e segue e pa diante. Entón,
Estas alegacións que presentamos dende o BNG están basadas nun proxecto de concello a medio prazo. Nos xa vamos un paso máis alá e non podemos seguir quita aquí e pon ali. Non, mire, teñen que facer un proxecto durante este mandato e a poder ser, hai proxectos que son moi ambiciosos e van a durar máis, van a ir máis alá do 2027 e entón o que teñen que facer é conseguir cartos e para que se produzca un cambio no modelo de vila que queremos proxectar. Entón, nós o que propoñemos é unha mellora dos servicios públicos e da cultura, é preciso a construción dun edificio multifuncional dotados de espazos para a mocidade, para os nosos maiores. Vamos a ver, non pode ser que a xuventude sega sin un espazo para ela. Chámenlle como queiran, se queren chamar Casa da Mocidade ou chámenlle como queiran, pero, por favor, habiliten un espacio para a nosa mocidade, habiliten un espacio para a conciliación dos nosos maiores. Como é posible que unha vila como Carballiño non teña un centro de día? Entón, bueno, seguimos reivindicando e seguiremos, por suposto, que son propostas moi interesantes para a nosa vila e en eso estamos. Precisamos mellorar e ampliar os servicios de conciliación, é fundamental. Precisamos novas infraestructuras deportivas, estamos afogados. Precisamos mellorar a calidade educativa do conservatorio e para elo é que teñen que dirixirse ás consellerías, teñen que dirixirse ás administracións para recadar esas partidas económicas necesarias. Necesitamos fomentar o uso do galego, por favor, porque vemos o que pasa neste Concello. As axudas e subvencións do Concello deben formularse en concorrencia competitiva e coa dotación orzamentaria superior á actual para todas as entidades sociais e non da forma que están facendo, que este ano as únicas que salen da norma son as de deportes. Necesitamos mellorar as infraestructuras viarias. Para cando ese plan de mobilidade urbana sostible? Precisamos aparcadoiros disuasorios, precisamos medidas de seguridade viaria, reivindicamos, pedimos, suplicamos e seguimos igual. Necesitamos melloras no medio ambiente. Vamos a ver, ese plan integral de recuperación do parque municipal, para cando? Precisamos poñer en valor o parque etnográfico, o camping municipal. Necesitamos moitas actuacións medioambientais e despois tamén necesitamos mellorar a promoción económica. Esas medidas de apoio ao comercio local, esa mellora da situación da área industrial. Necesitamos poñer en valor o termalismo. Somos unha vila termal, pero por ahora só nos quedamos con ese cartel da autovía. E, bueno, para a consecución destes obxectivos, dende o BNG consideramos que isto só se pode facer cunha combinación e unha xestión eficiente dos recursos existentes e coa captación de novos ingresos, como levo reiterando durante todo o discurso. E isto require, evidentemente, dunha planificación a medio plazo, combinando un plan económico progresivo municipal con proxectos que se poidan executar en varias fases e que sexan elixibles para financiamento externo. Este plan económico municipal permitiría aumentar o orzamento este ano e os anos sucesivos, no 26 e no 27. Polo tanto, é moi importante aumentar a actividade económica para que medre o capítulo 1 e 2 de ingresos, pero, sobre todo, é fundamental pois aumentar o capítulo 4 de transferencias correntes coa busca de financiación externa de proxectos. Neste primeiro turno, nada máis. Moitas gracias. Gracias, Sofía. Adolfo. Sí, ben, moitas gracias. Canto tempo temos? 8 minutos. Perdón? 8. E 8 por que? En teoría, según o ROM, son 10. No, puxamos 8. Da igual que me van sobrar, pero preguntaba porque... Non te preocupes. No, pero bueno, porque despois non hache discusión. Non me van cumplir... Porque che puxeron 8, pero en teoría son 10. No, non che pitou, Bueno, é igual, xa digo. A priori quedaban che 2. É que eu miraba po 5. É que miraba po 5 e estaba aí parado. E non se movía, ti parecía que non pasaba o tempo. Non che andaba, por eso. Non vía o outro. Ben, pois aquí estamos. Aquí estamos para falar das alegacións ao orzamento, este fantástico proxecto de orzamentos para 2025 que nos aportan, que a verdade é que, sí, se todo isto que fan e que venden e que anuncian é polo ben do Carballiño, válgame Deus.
O PP entrou no goberno para revolucionar todo e o único que fixo foi consolidar o modelo Fumega, cas mesmas estrategias, cos mesmos anuncios e cos mesmos orzamentos. Exactamente igual. Eso sí, anuncios teñen máis que Antena 3. Veñen aquí, levantan a man, despois están todos os días no xornal vendendo un montón de proxectos, pero vimos os orzamentos que onde teñen que quedar reflectidos eses proxectos, e onde ten que haber as partidas para facer os proxectos, é absolutamente nada de nada. Nada por aquí, nada por allá. E claro, se temos os mesmos orzamentos de hai 10 anos, pois temos os mesmos problemas de hai 10 anos, estamos lo vendo no día a día. É dicir, aquí fai moito tempo que non evoluciona nada. Eu, preparando este tema, que a verdade é que non hai moito que preparar, porque os argumentos para rexeitar as alegacións son máis ben peregrinos, lembrábame daquel grupo que algúns coñecerán que chamaba parálisis permanente, non? Isto é exactamente o que pasa aquí, parálisis permanente, pero ainda era máis curioso que teñen unha canción moi coñecida que é Autosuficiencia, que decía, me miro en el espejo e soy feliz, eso é o que fan vostedes. Míranse no espello, quedanse contentos consigo mesmos, son felices de vir aquí a contar milongas, pero despois a realidade é que non avanzamos en absolutamente nada. Son os orzamentos que denotan pouco traballo pola súa parte e cero ilusión, ir saindo do paso nada máis. Claro, os sindicatos fan aportacións, os partidos da oposición facemos aportacións, pero vostedes estánse mirando no espello e son felices, e, polo tanto, non teñen ninguna intención, nin siquiera de valoralas. Chegan aquí cun informe do interventor, que é un paisano que ven por aquí, un bo profesional, por certo, pero que ven por aquí unha vez á semana, vostedes resolveron a situación. Resolveron a situación. Non hai unha só vertente política que diga, no, pero é que nós rexeitamos a alegación que facedes do túnel da Fuchela para resolver o das inundacións porque a nosa prioridade é que la outra. Non, non. Solo o interventor, un informe que fai máis ou menos como vostedes din, e veña, pista. O sea, casi todos cobran por estar aquí. Vostedes entre todos costen 234.000 euros a este Concello ano, non? Se non teño malas cifras. E ningún é capaz de facer un informe e dicir, oye, o sea, unha miña área isto, rexeito por isto porque vou apostar por este autoproxecto. Vamos, é dicir, a verdade é que non deixa de ser moi sorprendente, insisto. Do interventor falamos despois e do informe falamos despois, pero gustaríame saber siquera se os concelleiros, máis alá do alcalde e algún outro, leron as alegacións que se fixeron. Porque a min gustaríame saber se a Concelleira de Servizos Sociais sabe que propoñemos que haxa 10.000 euros máis para a emerxencia social. Porque nos parece escasa esa partida. A Concelleira igual o viu e vai votar en contra, porque lle dá o mismo. Pero o Concelleiro de Medio Rural viu que propoñemos 3.500 euros máis para circuitos culturais no rural, que están a cero, que antes tiñan partida, ou que propoñemos 45.000 euros máis para infraestructuras no rural, pero vai votar en contra. Vai votar en contra. Bueno, pois despois cando lle van decir os veciños, pero é que ao mellor o tenente de alcalde, o propio alcalde, viron que propoñemos que haxa 10.000 euros, perdón, para o inventario municipal, e que despois vimos aquí e aprobamos mocións para facer un inventario. E decimos que é importantísimo, e que como non o imos facer, pero van rexeitar a alegación de espazo común que di que hai que poñer 10.000 euros no orzamento para ver se se fai de verdade. Bueno, é que podía seguir así, é que o Concelleiro de Cultura pois terá de explicar a Avantar e a Asociación Pepa Loba que rexeitan que se lle poñan 3.000 euros a cada asociación desas, porque van votar en contra de poñerlle 3.000 euros de subvención directa a Avantar e 3.000 euros á Asociación Pepa Loba, que terán tanto dereito como os demais, e que eles non saben por que non teñen subvención directa. Entonces, van votar en contra de todo isto, insisto, van votar en contra, pero porque o di o interventor, porque o interventor fai un informe donde a vostedes lle di que vostedes cobrando non teñen que interpretar nada, que xa se encarga el. Entonces, como é o único argumento, vamos lle dar unha volta. Cuestións técnicas. Por un lado, di o interventor, as razóns que hai para alegar. Por ser manifesta a insuficiencia dos ingresos en relación aos gastos orzamentarios ou ben destos respecto ás necesidades para as que está previsto. É dicir, unha das causas tasadas pola lei de alegación é que consideremos que a partida que hai é insuficiente para un gasto, non? Eso é palmario. Bueno, pois resulta que vostedes poñen a luz, para o gasto da luz eléctrica deste Concello, 400.000 euros no orzamento, igual que hai 3 anos ou 4. Eso non había que cambiarlo, que total, por qué? Resulta que se pagou no ano 2024, liquidación feita por vostedes, 724.000 euros. Vale, métenlle 190.000 da Deputación, ponse en 590.000. Siguen faltando 200.000 euros, 100.000 euros. É claramente insuficiente, e nos decimos aquí que se fagan ben para que os orzamentos do Carballiño sexan realistas e axustados. E que fan? Rexeitana, porque di o interventor que, bueno, que xa se verá. Algún de ustedes lle baixou a luz na casa este ano? Contan que lle vai a baixar a luz este ano? É probable que non, é probable que teñamos razón, é probable que esta partida este desaxustada, e que a causa da alegación non sexa política, senón de que se fagan os orzamentos como hai que facelos. Pero, bueno, como di o interventor así,
o do inventario. O propio interventor, que é unha mágoa que non este aquí, por certo, que pedimos que estuvera, como lembran na comisión, e creo que facemos os plenos pola mañán para que poidan estar os técnicos, pero claro, o problema que temos co interventor é que aquí só ven un día a semana, e non vai cambiar ese día. Pero é que pensábamos que estaba na Deputación, porque ten ali a súa plaza, e agora enterámonos que resulta que está 4 días de tesoureiro en Barbadás. É moi pouco serio. Bueno, xa lle adianto que imos presentar unha moción para que se saque a plaza de interventor deste Concello ao concurso. Mais alá de que Luís sexa un moi bo profesional... Xa se pediu. Bueno, pois ben, se xa se... Que non hai... Non, quedou badaleira. Vale. Bueno, pois entonces é curioso porque noutros sitios ahora mismo todo o mundo está en cubertas, Verín, o Barco, todo o mundo está en cubertas. A ver que no Carballiño non está mal dotada económicamente. O Carballiño leva 4 anos cun interventor un día a semana. O Carballiño non pode estar así. O Carballiño non pode estar nesta situación. E insisto, despois o interventor, que fai un informe de vez en cando, dinos que un dos problemas que hai para cadrar a contabilidade é a ausencia de inventario, porque o último inventario que temos no Carballiño é do ano 93. E resulta que Espazo Común presenta unha alegación para que se poñan 10.000 euros por inventario, e como lle di o interventor que é unha alegación política, pois vostedes din que non, e votan en contra, e xa está. Non lles parece que é un bucle absurdo? E despois, o mes que ven, traeremos unha moción para que se aprobe o inventario e aprobarémola por cuarta vez. E cando hai que facer uns orzamentos, non se contempla. Bueno, pois podemos seguir así eternamente. Bueno, por certo, que me gustaría que estuvera o interventor para poder falar disto con el, pero, bueno, como, insisto, pedimos na comisión que estivera, facemos os plenos pola mañán para que estén os técnicos, pero non está, pois resulta que nunca poderá haber ninguna alegación de ningún concelleiro da oposición, según o seu criterio. Por un lado, non se deberían admitir porque se temos outros cauces, que non é verdade porque nos dan os orzamentos tarde. Por outro, di que son alegacións políticas. Por outro, di que é un desexo de que se executen proxectos propios. Por outro, di que deberían informar antes os servizos. Entón, cando vai poder ir adiante unha alegación? Para que facemos este paripé? Aproben vostedes, xa non o traigan nin a pleno, porque realmente parece unha falta de respeto. Eu a Luís gustaríame decirlle, porque coñezo a Luís desde fai tempo, e sei que ele é un bo profesional e intenta facer ben as cousas, pero que non esqueza que ele non é o interventor do alcalde, nin do goberno, é o interventor da Corporación do Carballiño. E os que estamos deste lado da mesa tamén somos da Corporación do Carballiño. Entendo que me quedan un par de minutos, non? Tranquilo, non. Entonces, é que é infumable todo isto, e este documento no que vostedes se basean sin unha explicación mínima aos veciños de por que rexeitan cousas necesarias e que estamos dicindo pleno tras pleno que se van facer, é que non hai por onde collelo. Despois, eso sí, o noso son, bueno, como son alegacións políticas, ímolas rexeitar, non? Son alegacións sociais e alegacións que se están falando aquí no pleno, e compromisos que vostedes están adquirindo. Compromisos que vostedes están votando a favor. A maioría das cousas que traemos aquí son cousas que están faladas. E agora van a votar en contra das alegacións. Eso sí, despois levan unha proposta dos poucos cambios que fan para que a oposición só poida cobrar como moito 3 comisións ao mes das que se fagan independentemente que haxa 6 ou 80. E aí, di o interventor na nosa alegación, di, bueno, esta non é unha cuestión técnica, esta é unha decisión política. E entonces fai caso do que din vostedes. Que curioso, verdad? As nosas alegacións rexeitanse porque son políticas e os seus criterios para intentar exprimir económicamente a oposición, como son políticos, tamén se aceptan. Home, eu creo que, sinceramente, non sae moi ben parados destos. Quédame por falar, se me dá tempo, das alegacións dos sindicatos, que tamén, o interventor, a verdade é que Luís non estuvo afortunado neste tema. Di que, como non estivo na mesa de negociación, pero sí lle consta que se lle deu a documentación correspondente, pois el que considera que sí hubo negociación. Pero se non estuvo, non sabe a documentación que se deu porque non estuvo presente, non participou, como pode decir el que hubo negociación? El non o pode decir, non o pode afirmar. É que é un absurdo, é que non entendo como se pode chegar a este punto. 3 sindicatos din que non houbo negociación. O goberno di que sí, vostedes din que sí. E o interventor que recolle, pois como é o interventor logo do goberno, nada máis, pois di que sí, que a houbo. Ahora, 3 sindicatos e un acta que hai aquí, que, por certo, axuntan vostedes, teño unha pregunta. Esta acta que se axunta é oficial? Está aprobada? Alcalde, gustaríame contestar despois. A acta da mesa de negociación que tuveron cos sindicatos está aprobada por alguén? Non pode estar aprobada porque é da última mesa de negociación que hubo e apróbanse na seguinte como acta do pleno. Será un borrador logo. Será un borrador, por eso estou preguntando, entonces non é firme. Vale. Evidentemente que se aproba no seguinte. Pois é o que lle estou preguntando, alcalde. É un documento que é un borrador. Pero mire, é moi fácil de saber se hubo negociación ou non. É moi doado de saber se hubo negociación. Os sindicatos farán o que consideren. Ahora, ás veces terán razón e ás veces non, pero que non se pode facer a xente comulgar con rodas de muiño. Vamos a ver. A mesa de negociación foi o día 22. As comisións foron o 24, nós tiñamos a documentación o 21 ou o 20. É dicir, xa tiñamos a documentación toda
xa tiñamos a documentación toda nós para as comisións, e xa era firme, e xa sabían que iban a aprobar, cando se reuniron cos sindicatos. Non había intención de negociar nada, ni de modificar nada. E, de feito, eles falanlle de certos erros que nin se valoran. Que poden ser ou poden non ser, xa non entrei nesa cuestión. Pero eso denota o interés que tiñan en facer a mesa de negociación. E claro, aquí remato xa dicindo que é moi obvio que vostedes fixeron os orzamentos a correr, os 11, a sair do paso, imagino que en parte apurados polo tema da axuda no fogar, e sin ninguna ilusión ni ningún proxecto que interese ao Carballiño. Pero o que é máis grave, sin ter e recoller os propios compromisos que vostedes adquiren. Os propios compromisos como de inventario, como de arranxar o túnel da Fuchela, como moitas outras cousas que son sinxelas, que fan falta, que os veciños están padecendo, que non se arranxen, e vostedes pois tiran para adiante. Por lo tanto, van ser unhos orzamentos que van traer outro ano perdido ao Carballiño, que van traer moi pouca inversión, e unha vez máis, botar o ano facendo modificacións para ir trampeando e para ir saindo. No que está instalado o Carballiño, parálisis permanente, como digo. Nada máis. Gracias, Rodolfo. Pepe. Bos días a todos. Bueno, estamos aquí para o que son as alegacións dos orzamentos do ano 2025 do Concello de Carballiño. Os orzamentos, a quen lle pese, aprobáronse en tempo máis ou menos de forma. Costou, pois, dos concellos, non hai moitos concellos que teñen os orzamentos aprobados. Moitos están prorrogados. Así, decían que non éramos capaces de aprobar os orzamentos, pois aprobámonos. Que non lle gusta? Normal que non lle guste. Que podían ser mellores? Pois seguramente podían ser mellores. Pero son os que son ahora mismo. Logo, outra cousa, é moi fácil decir, é que non lle dan... Nos daríamos a todas as asociacións, a todo o mundo, moitísimos máis cartos se puidéramos. Pero é o Concello que hai. E podíamos pedir máis impostos aos cidadáns, moitos máis, como fan outras vilas. E podíamos lle dar asociacións, a facer máis obras, facer un montón de cousas máis, é verdad, pero tamén os impostos non subiron nestes orzamentos, que é unha cousa importante para o Carballiño. Eso tamén hai que defendelo, vale? Que non fixemos nada, pois, dígolle, desde que estamos aquí o Partido Popular no Concello do Carballiño, como parte do goberno, intentamos xuntar con casi todos os conselleiros. Conseguimos un montón de cousas que por ahora ainda non se ven, pero co tempo esperemos que se vexan. Voulle contar así algunha, máis ou menos. O Parque de Carballiño parece que non se fixo nada, parece. Os proxectos que xa se aprobaron e que se van facer xa son importantes, pero se van agora, poden ser que non ten algunha diferencia. Como van pouco, mellor non notan moito. Pero xa poden ver moitas cousas que cambiaron. E a xente nota, non hai que andar, pois ven as pasarelas, ven moitas cousas que poden ir cambiando pouco a pouco e que van a mellorar. E contamos que verdadeiramente melloren. Os fondos europeos que estamos desenrolando, vamos a ser dos poucos concellos que vamos a dar gastados os fondos europeus que responden a Carballiño. É unha cousa importante, estamos traballando para que todos eses cartos se gasten e se gasten ben no Concello do Carballiño. A Praza de Abastos. Para nós a Praza de Abastos é unha cousa fundamental. Contamos que se desenrole o que é a Praza de Abastos. Gústelle algún ou non lle guste. Pode sair ben ou mal, pero vamos a intentar traballar para que vaya para diante. A petrolización do Concello do Carballiño, do que é o casco. A Praza Maior e varias zonas que queremos petrolizar. Pedimos un urbe á Conselleira de Vivenda. Está presentado. Non había nada. Conseguimos presentar o urbe e está solicitado para a súa aceptación. E para nós é moi importante eso, que Carballiño, a petrolización de moitos rúas do casco urbano é moi importante. Logo, dentro da zona da área de urbanismo, pois estánse intentando facer modificacións puntuais do Pexón para que as infraestructuras deportivas, que para nós son importantísimas, vayan para diante. Parece que non lle gusta a todo o mundo, porque xa vimos que a última que se aprobou aquí en pleno, un abogado de Carballiño, asociado non sei a quen, pois xa presentou un recurso nun tribunal contencioso administrativo. Pois, a verdad, a mí pareceme unha cousa política, porque non gana absolutamente nada. Pasar dunha zona verde
a unha zona que uso dotacional. A mí pareceme, non me parece ben, a verdad, que no Carballiño haxa xente que intente tirar para atrás. Digo aquí como penso. O plan cooperou, que son 480.000 euros, pois intentamos que se gaste ben e que vaya para diante. E logo, faime gracia Adolfo que fala de 234.000 euros. 234.000 euros é que cobra toda a corporación que estamos aquí. Eu, por exemplo, non teño un soldo do Concello do Carballiño. Eu sigo traballando no meu traballo. Pero ustedes, igual que eu, cobramos dietas por vir hoxe aquí. E polos plenos. Eses 234.000 euros están dentro de... Porque parece que é o goberno que cobra todo eso. Fale, por favor, diga as cousas ben. Dende anterior, cando estaban os 5, os 6, perdón, xuntámonos os 11, non se subiu eses cartos. Por favor, déixame falar, porque ao final falan usted. Tranquilo, que anotei eu aquí, home. Se fuche ti quen lle subiu o sueldo. Non se subiron eses cartos. No, é verdad, pode velo. No, son cifras. Ahora damos as cifras, Pepe, que é o millor que hai. Falar con datos. Eso mismo. Ese é o millor que hai. A luz é moi fácil decir que vai subir e tal. Desde este Concello, non sei se o saben, xa se cambiaron as luces a LED do pabellón de deportes. Non sei se o saben. Se cambiaron as luces do Estadio de Espiñedo. O mellor non van moito e por eso non o saben. Bueno, ahora vai vir esta vez decirme de ir a Espiñedo, de verdad. Por favor, cando acabe, pode falar o que queira, pero agora non lle molestei cando falou usted, non? Bueno. Digo, poden velo, son cousas que se están facendo. Vaise cambiar as luces de Uceira tamén. Estamos falando de luces que tiñan, por exemplo, no pabellón tiñan cada foco 400 vatios e pasan a 80 de LED. Son gastos que non parecen moi importantes, pero son moi importantes para Carballiño. Logo, no pabellón van unhas placas solares para a generación eléctrica do que é o Concello de Carballiño, non sei se é unha subvención da Xunta de Galicia, que se está aprobada e está adjudicada, e vaise facer. Pois imagino que eso valdrá para algo, para forrar algo de luz. Algo, non sabemos canto, pero seguro que algo aforramos, porque nada máis o que o pabellón... Ustedes non sabían o que consumía o pabellón estaba... As luces esas eran do ano 90 e algo. Por eso lle digo que algo podemos aforrar aí. Estamos falando o polígono industrial. Pois estamos traballando para que o polígono industrial sea unha cousa importante para o Carballiño, para que tenga un área dotacional que poda verdadeiramente ser usada polo Carballiño. Unha zona deportiva amplia, que parece que non lle gusta a todo o mundo. Queremos o Estadio de Espiñedo que vaya para diante, que poda ter unha garada nova. É o que estamos intentando buscar. Habrá moita xente que a mellor non lle gusta que vaya para diante Carballiño ou que quixera facelo el, non sei seguro o que se busca. Temos 2 obradoiros de emprego que se conseguiron este ano. Vamos ter 2 brigadas de incendios, unha motobomba, e vamos ter, aparte, moitísimas máis brigadas moito máis hectáreas de limpieza de trastorno rural, hasta 180 hectáreas solicitamos. Dixéronos que nos concedían. O ano pasado tínhamos 90. Pois queremos que a limpieza do rural sea importantísima. Dentro do Concello buscamos eso, que intentamos ir para diante. Podemos facer cousas mal, o que dicía, seguramente faremos moitas cousas mal, pero intentamos facelas ben. Apertura un museo etnográfico, pois contamos que sea ahora, canto antes millor. Falamos co Conselleiro de Cultura, nos xuntamos co Conselleiro de Cultura en Santiago, parece que lles molesta que vayamos a Santiago. E falamos con el e queremos meterlo na rede de museos de Galicia, e que se comprometeron a metelo. É unha cousa importante para nós, porque... É que é verdade. Dalle outro pulo a ese museo. A iluminación da Veracruz. Pois sí, queremos que toda a iluminación da Veracruz, do Concello e da Iglesia Bella vaya para diante. Pois sí, é importante. Bueno,
pois vexo que non lles interesa moito o que conto, e moitas gracias, e esperemos que a xente do Carballiño lle interese máis. Gracias, hasta logo. Ben, bueno, fundamentalmente, sempre que temos o pleno das ordenanzas fiscais, é a mesma cantinela, que non suba nada, que baixen impuestos, que baixen tal. Ese pleno cando teñamos, pois escoitaremos ese discurso, que non suba nada, e agora, cando dos orzamentos, que suban os gastos. Isto cuadrase como se cuadra, os cartos que hai son os que se poden gastar, e a xente entende-o perfectamente. Básicamente son subas e rebaixas o que vai aquí. Eso non se cuadra en ningún sitio. Levamos casi 10 anos ou 11, sin subir impostos, incluso baixando o IBI, dunha maneira importante, que supuxo casi 600.000 euros para o Concello. E en canto a investimentos, bueno, eu digo que hai moito máis do que salen nos orzamentos. Está o 1,5 millón de Europa, están obras que xa están en marcha, como o Instituto Secundario Chamoso Lamas, como pode ser o Cornuval. Hai todas as inversións ligadas á Diputación que xa están comprometidas e moitas subvencións que xa están conseguidas da Xunta que pronto se verán. Unha delas, pois, vai ligada ao propio túnel da Fuchela, no que xa se plantexa facer un topo que permita eliminar o problema dunha maneira definitiva e para sempre. Entón, bueno, eu creo que son uns presupostos que se adaptan á realidade económica que ten o Concello do Carballiño. E é o que teño que dicir neste punto, neste primeiro turno. Ten a palabra Sofía. Grazas, señor alcalde. Bueno, vostede di que son os orzamentos que se adaptan á realidade do Carballiño. Son os orzamentos que se adaptan á mala xestión do equipo de goberno, evidentemente, porque non cambian nada, seguimos igual ou peor, porque as cousas cando non melloran, pois empeoran. Entón, vamos a ver, decía o portavoz do Partido Popular que son uns orzamentos que se aproban en tempo e forma. Bueno, eu agradeceríalle o equipo de goberno que, hombre, non nos tomara por idiotas, nin a oposición, nin a veciñanza do Carballiño. Os orzamentos teñen que estar aprobados definitivamente o 31 de decembro, para entrar o 1 de xaneiro, hoxe non sei que día de marzo. E cuidado, que levamos cos orzamentos prorrogados desde 2022. Si isto é unha boa xestión, pois que o valore a veciñanza do Carballiño, porque eu teño claro, Entón, non nos tomen por idiotas, porque non somos idiotas, e sobre todo a veciñanza do Carballiño, porque o concepto que teñen da oposición xa se ve calé, rechazar todas as propostas que facemos en positivo e para mellorar. Mire, non pedimos que suban os impostos, por suposto que non, pedimos que melloren a actividade económica, hai moitas formas e moitas fórmulas, e non pedimos que inventen nada novo, simplemente que miren pos concellos que funcionan, que medran, que ademais están gobernados por distintas formacións políticas. Hai concellos extraordinarios do BNG, hai concellos que funcionan do PSOE e hai concellos que funcionan do Partido Popular. Ahora, durante todo este tempo, tanto o Partido Socialista como o Partido Popular teñen frases máxicas. E unha delas, últimamente, que agora están poñendo de moda vostedes son estamos facendo actuacións non visibles. Actuacións non visibles. Eu estou totalmente de acordo con vostedes. O que fan non o sei, porque non se ve. Entón, como non se ve, decía o alcalde, acaba de dicir o alcalde, temos moitos cartos, temos moitos investimentos que non saen nos orzamentos. Bueno, pois agardaremos a liquidación do 2025, como levamos 10 anos agardando liquidación tras liquidación que se repite e despois salirán presumindo de remanente, que o remanente non é nin máis nin menos que o que dixen que iba a facer e non fixen, porque é así. Vou facer isto e teño esta partida. E despois seguirán trasladando os cartos e pagando co plan cooperou cos cartos da Diputación a factura da luz. Para que a veciñanza do Carballiño sepa. Eso é como se tú, cos teus aforros, tes que pagar a luz, a gasolina do coche, tes un futuro negro. Desgraciadamente, tes un futuro negro, se tes que facer eso. E é o que está facendo o Concello do Carballiño. Falaban vostedes tamén da peonalización. Por certo, os demais denonselle máis minutos no primeiro turno, entendo que teño o mesmo dereito. Sumaránseme o segundo. Pero vamos a ver.
Poñen o cronómetro. Falan da peonalización. Eu non a vexo. Xa non falamos de que teñen moitas dificultades para levar a cabo un plan de mobilidade urbana sostible. Teñen zonas, como pode ser a Alameda, un centro para os rapaces que non son capaces de peonalizar nin de facer absolutamente nada, porque a día de hoxe segue igual que teñamos coñecemento. Puxeron un sinal ali que nadie respeta, é o único que fixeron. Entón, o que vemos é que o único que fan é seguir na mesma liña de declaracións de intencións. Vamos facer e vamos facer. E con respecto ao parque etnográfico, é o proxecto estrela do señor alcalde, e no 2011 xa decía que lle faltaba pouco para abrir, e segue pechado. Estamos no 2025, Estamos no 2025. E si, o conselleiro terá moita intención de incluílo na rede de museos, pero vayan vostedes ali, porque sí que vamos, señor Castro, sí que vamos ao Parque Municipal, sí que vamos ás instalacións deportivas, e vostede sabe perfectamente, a que vostede tamén vai a Uceira, e é lamentable a sucesión de pendellos que hai, porque é equiparable a Fontela, e entón é as sucesións de pendellos que hai e de chabolas ali, aquela carpa, aquel baño que é millor non sei o que, e vostedes siguen dicindo que van a arranxar, e van a facer, e van a facer, e van a facer. E, bueno, o que se fai é o que vemos a veciñanza do Carballiño que vostedes din que son actuacións non visibles. Nada máis e moitas grazas. Gracias, Sofía. Adolfo. Bueno, pois foi un placer escoitalos porque o único que fan é reafirmar todo o que dixemos. En primeiro lugar, o tenente de alcalde non falou en absoluto das alegacións. A min ainda nadie me dixo porque rexeitan, por exemplo, do inventario. Por exemplo. Entonces, bueno, podemos falar do que vostedes queiran. Polo tanto, das alegacións hai moi pouquiño máis que falar. É dicir, eu remítome unha pregunta do Partido Popular cando estaba na oposición en setembro do 23 que decía: contactaron na presente legislatura con colectivos veciñais, culturais, deportivos, etc. da vila para saber das súas necesidades e así poder priorizar e programar a elaboración dos vindeiros orzamentos do Carballiño. Eu agora fago a mesma pregunta. Contactaron cos colectivos? Convocaron o Consello de Participación Cidadá, por exemplo? Non escoitaron nin os sindicatos, que é obligatorio por lei. Entonces, creo que non fai falta decir moito máis. Entonces, vamos a... Alcalde, vostede está claro que as nosas alegacións ou non as mirou ou lle deron exactamente igual, porque as nosas alegacións non din que se cobre nada máis, nin fai falta un peso máis. Levamos moito traballo para cadrar e que o que propoñemos que se suba se quite de outras, porque así non lo indicou algún ano interventor que tamén a rexeitaba por eso. Entón, fixemos cadrar os números, non compre un euro máis. E, por certo, se o problema é subir ou baixar impostos, esa empresa de recadación a que vostede lle ten tanto cariño, que leva 4 anos en precario, que faga o seu traballo, que lle cobra a todo o mundo, que hai 8 millóns de euros en incobrados. Uns pagan e outros non. Polo tanto, non lle compre subir impuestos, cómprelle facer ben as cousas. Bueno, señor Castro, eu xa non sei se vale a pena predicar no deserto. Mire, guste ou non guste, pode forrar 50 veces, porque vostede nin sabía onde estaba o Carballiño e algúns estábamos fartos de traballar por este pobo, vale? Desde moitos sitios. Entón, eso de guste ou non guste, ou insinuar que nós queremos que lle vaya mal ao Carballiño, eso deixe de facelo, porque de verdad que non lle cola a ninguén, de acordo? Nós queremos que se fagan ben as cousas, non compartimos como as fan vostedes, pero como comprenderá vostede, nin eu siquera, é o Carballiño. Vostede non ten a palabra absoluta. Entón, se nós detectamos erros, imos yo seguir dicindo. E mire, para decir tonterías hai outros foros. Mire, se Espazo Común tuvera un abogado asociado, como di vostede, estarían no xulgado por 50 cousas. Non están no xulgado porque non nos dan a documentación que por lei nos teñen que dar porque non temos un peso para un abogado. Se tuveramos un asociado xa estaban. Non están no xulgado porque aforraron o contencioso ou o recurso de reposición que metemos por a suba do IPC da auga porque non temos un abogado, porque non temos un peso para elo, senón xa estarían. Pero mire, ese abogado que supostamente reclamou contra o tema do cambio de uso da Uceira, se vostede como concelleiro de urbanismo, que é o responsable, sabe que está ben feito, non ten ningún problema. Pois xa está. Pois xa está. Se vostede fixo malas cousas, entonces é cando ten o problema. Se está ben feito e legalmente feito todo, o abogado ese que vostede di pode dicir misa. Pode decir misa. Polo tanto, non se preocupe, non este preocupado por eso. Se vostede sabe que fixo ben as cousas. O que pasa que seguramente non este. Mire, con respecto aos sueldos, que a vostede molesta que se fale dos sueldos, é que é moi fácil, Acabo de buscar noticias na prensa.
Antes do 2019-2023 había 4 membros do goberno que cobraban, vale, vou poñer nomes porque iso é público, non creo que lle molesta a ninguén, non? O alcalde cobraba 39.800 euros, o señor Dacaldo 10.320, Lupe Sobrado 10.780 e Silvia Baranda 10.780. Vostedes, o Partido Popular, no primeiro pleno que se fixo, subíronlle os sueldos. Subíronlle os sueldos, aprobáronlle vostedes unha suba consistente dos sueldos. Pero despois, cando entraron vostedes, entraron 2 persoas máis a cobrar sueldo. Por lo tanto, non ten que ver, non ten que ver. O que había, desde que vostedes chegaron á corporación, co que hai agora, é prácticamente o triple. O sea, o plenos e comisións seguimos cobrando o mismo. De feito, imos cobrar menos porque vostedes van a aprobar que só se cobren 3 comisións, inda que teñamos que vir a 6. Eso afecta a oposición, lógicamente non os que teñen soldos. Pero danos igual, tranquilo que imos seguir traballando igual, igual con máis ganas aínda, igual con máis ganas. O sea, que poden estar tranquilos por eso. Eso non nos vai a facer... Bueno, o de mencionar, Espiñedo, mire... Cando vostede leve feito o traballo que fixemos moitos por Arenteiro e por Espiñedo, desde pintar o campo, pero cando digo pintar o campo non digo pintar as liñas, que tamén, digo pintar as gradas e pintar os vestuarios e traballar, estuvemos nesa directiva. Non todo foron tempos tan bonitos como agora. No Arenteiro vivíronse tempos moi difíciles e algúns arrimamos o ombreiro daquela para sacarlo adiante. Sí, bueno, Miguel, ti non ibas por ali, non digas, fai un favor, fai un favor. Mire, vostedes están aquí para levantar a man, Miguel, que podemos falar de que época entramos todos e podemos falar de moitas cousas. Miren, vostedes están aquí para levantar a man. Van levantar a man porque lles puxeron isto aí, o interventor falles un informe para que teñan onde justificarse e é para o que están. Entonces, tampouco hai moito máis que poidamos discutir. Eu pediríalles de verdade que se empecen a ver esas actuacións, porque estamos cansos nós e moitos veciños das actuacións que non se ven. Entonces, que se empecen a ver e que empece a haber algunha realidade e, como digo, deixen de aprobar cousas no pleno, deixen de vender anuncios como se foran Antena 3 e vayan a unha realidade e de verdade que algo cristalice, porque, como digo, o Carballiño pois empeza a notar moito os problemas. Por certo, para rematar, Pepe, tamén quero dicilo, é dicir, vamos a ver, non se lle poden subir as asociacións porque lle gustaría dar a todas, non? Bien, pero é certo ou minto se digo que unha das primeiras decisións nunha modificación de crédito que se tomou cando vostede entrou no goberno foi duplicarlle a subvención ao Clube de Balonmán. Foi certo? É mentira? É mentira. Non se duplicaría, subiuse considerablemente, sí ou non, nunha modificación de crédito do ano 24. Non? Vale. Cando che toque. Bien, bien. Perfecto. Resposta, si queres. Duplicar, mentira. Duplicar non vale, non. O balonmán e a todas as que cobraban menos. Pero estas non se lle pode dar. Déxame falar, agora estou falando, vale? Agora estou falando eu. Cando despois, se queres, falas outra vez, metes o tema que queres como faz sempre. Si quero, sí, por suposto, claro. Non te arrogues competencias. Me dejas... Sí, por suposto, Pepe, claro que podes falar. Corteiche algunha vez? Non. O sea, por favor, non fales. Home, o teu compañero estuvo facendo xestos, estuvo aceneando, e logo que? A ver, Adolfo. E logo, os demais non podemos... Bueno, pues nada, Pepe. Non, acabar... Perdona, Manolo, alcalde... Este señor que ten que decir? É ti que tens que decir. Eu que teño que decir, eu aínda acabo de rematar a miña intervención e que eu sepa, aínda non empezou nin a correr o tema. Bueno, vale, Manolo. Está correndo o de Pepe, joder. Veña, vamos. Eu pido vos que non se corte nadie a nadie, joder. É que eu dos tempos hoxe non o sei, porque isto é o caos de sempre. Eu non o sei, unhos non sei cantos minutos, outros non sei canto. Na primeira 8. 10, sí, no. Según o tema do que según o ron ten que ser o doble. Entonces, se son 5 e 3, son 10 e 6. E foron 10 e 6. Acabas de decir 5, Paco. No, me digo, non se cortou. Non se cortou a nadie, joder. Vale. Adolfo, non se cortou a ninguén, Veña. Pero que non se corte, se miras pa pantalla, que está cos tempos e non nos actualizaste. É que non sei se son 10 e 6 que costa poñer na pantalla 10 e 6, para eso temos. Non sei se se pode, sabes? Sí, claro que se pode, podes poñer o que se queira. Claro. Bien. A ver, Pepe, continúa. Bueno, eu que quero dicir, para mí Adolfo fala o que queiras, como se falas media hora. O que che digo que cando fale eu intenta non cortarme, home. Eu que che quero dicir, porque eu cando falas ti intento respetar e non falei en ningún momento. Vale. Preocupado por moitas cousas. Mira, que traballaras polo Arenteiro a mí parece moi ben, e parece unha cousa loable. Eu non estaba aquí, eu levo 25 anos aquí. Que che vou dicir? Ora falasme do balonmán, que subín eu o balonmán. Vai, vouche contar. Mira, o balonmán é unha actividade gratuita para que sepa todo o mundo. Non cobramos nada, o sea, absolutamente nada. Podeche gustar ou non.
van pais de todas as edades, levámonos por toda Galicia, sábeno, ti sábelo tamén, porque hasta creo que un fillo teu veu un ano, o fillo de Sofía veu moitos anos, quérenme botar eso en cara. Bueno, pareceme baixeza total. Pero bueno, que no último pleno lle subimos mira, o balonmán tía 3.000 e subimos ya 4.000. Igual que lle subimos a todas que cobraban menos, 1.000 euros, a todas. A todas. Pódelo buscar. A un montón de... A todas que cobraban menos, que eran. Ahora miro, non teño os papéis. Pero o Sporting Carballiño, bueno, todas as que cobraban menos, subimoslle 1.000 euros. Botanme en cara eso. Pois a verdad non hai que fomentar o deporte e somos a única entidade que facémolo gratuito, que non cobran ni por a roupa, nin por os viaxes, nin por nada. A verdad, nunca pedimos, fomos de pedir moito ao Concello de Carballiño. Bueno, pois te digo, vas a actuacións personais que non teñen ningún sentido, penso eu, pero creo que non vas ben. Preocupados polo sueldo, eu non cobro tampouco, xa o sabes. Os 234.000 euros, era verdad que é para todos, non estou mentindo para nada. Podes creelo ou non. Cando entramos nós no goberno, baixaron os sueldos o alcalde da Cal? Pois sí. É verdad. Pódelo ver. Cando entramos a gobernar, baixaron os seus dous o sueldo. Pódelo ver. Para que entraran, para que non se subira o gasto total dos concejales. Pódelo ver, sin problema ningún. Con números, como dices ti. Vale. Hai moitas actuacións que, por desgracia, non se ven, pero contamos que se vexan no máximo no tempo. Tú imagínate. Nós levamos 8 meses. Buscamos un montón de convenios con diferentes concellerías, medio ambiente, cultura, educación, e conseguimos bastantes convenios con eles. Algún nin será firmado, estamos intentando que se firme. Están falando dos orzamentos da Xunta deste ano. Por min que se fixeran o día seguinte, pero ti sabes que estuveches no goberno que a administración é complicada. Nós contamos que eses cartos cheguen a Carballiño, e se non loitaremos por eles. E se non chega a facerse nada, eu sou o primeiro que digo, mira, se non fago nada, voume. Eu non teño ningún apego ao asiento. Pódelo creer ou non. Eu levo 8 meses, vos levades anos e anos, e non hai que vos mova daí, Xa quixeras. Bueno, pois quería, a verdad que sí. Claro. A verdad que sí, porque non vexo que seades así. É a mellor que entra a xente nova para darlle unha volta a isto. Eu penso que sí, que é o que quero. E se te oíno tantas veces? Bueno, sigues cortando. Intenta cortar, entende? Intenta deixar falar. Perdona. Intenta deixar falar, porque non ten sentido isto de que... Non é un diálogo, é un monólogo. É certo. Bueno, pois con isto nada máis. Moitas gracias. Ben. Bueno, o contexto, insisto, o contexto no que nos movemos é de suba generalizada de custos, obras 20%, máis ou menos, en torno a, dende o que foi a crise de Ucrania e outra, calquera obra que costaba 100, hoxe costa 120. Suba generalizada de servizos, usábamos 1.200.000, último pliego, etcétera. Esa é a realidade. O lixo mesmo, etcétera. Entonces, esa é a realidade que nos atopamos e que temos que xestionar. Unha suba generalizada dos custos, unha conxelación dos impostos e, Sofía, o ano pasado, a liquidación, o orzamento eran 10 millóns, no 22, e a execución foron 13 millóns. Cando me refiro a que as inversións son moito maiores do que aparece no orzamento. Aquí non estamos metendo cantidad de inversións que já están en marcha que sumarían pois en torno a 7 millóns 8 na actualidade, que están en execución en Carballiño. E non estamos xa metendo moitas que están en marcha e que ainda non se iniciaron. Pero podo dicir que de subvencións no que vai de ano temos solicitado polo menos 30 ou 40, das cuales nos están empezando a dar bastantes. Pero bueno, o dato ese, execución real 13 millóns,
orzamento 10 millóns. Un pouco para outros concellos, méteno. No tema de aprobar os orzamentos o día 30, é o que pon a lei, é unha realidade, pero, bueno, é unha realidade que é moi difícil de cumplir. Poñolle exemplos, bueno, voulle poñer o de Pontevedra, pero non porque xa do bloque. Aprobaron esta semana, porque ainda estuve lendo outro día, pero non é, quero dicir, poñolle do bloque, poñolle do PSOE ou do PP. É unha realidade que é moi difícil que estén aprobados en ese momento. O parque etnográfico, bueno, o parque etnográfico xa ve, a inversión empeza a coller ahora color e empeza a coller cara, xa se ve o que é o concepto. Vale, que se atrasou, sí, tampouco os fondos europeos se executan que rapidez con quere, pero, bueno, eu creo que vai quedar unha obra digna, que vai a quedar unha obra que vai a permitir que o Carballiño entre nun eido que non tiña nada que facer, nin que pintar, e, se conquerimos ese convenio ca Xunta, pois sería xa, bueno, pechar a cuadratura do círculo e eu creo que vale a pena. Vale a pena, olles, pois que un que vaya a Ribadavia, un que vaya a calquer sitio, pois teña un elemento máis a maiores para vir, que se pode complementar cos balnearios e, sobre todo, ca gastronomía. Eu creo que sí, que eso aquí. No tema de mellora da calidade económica, da actividade económica, estamos traballando nese parque e estamos traballando pois todos os días apoiando a calquer inversor ou emprendedor que pase polo Concello. Pode ter a completa seguridade. Unhas veces saen para adiantar os proxectos e outras, por desgraza, non saen. En canto a Adolfo, bueno, os impagos, ahora pronto teremos os informes de tesorería, que xa os ten prácticamente elaborados, virán seránlle entregados e aí poderá ver cal é a cantidad e a realidade. O tema, bueno, eu non... O do abogado, bueno, non sei se se dan por aludidos ou non, porque a verdad que puxeron aí un énfasis na defensa do tema que non sei por onde vai o tema, sinceramente. As actuacións, sí, están... Non... Home, claro. Home, é que casualmente é o abogado do asilo da plataforma. Non sei, hai casualidades. No, por eso, por eso, digo que sei que é o abogado do asilo da plataforma. Bueno, eso saliu. Vale, bien. Vale, pois eu na reunión que estuve na Casa de Cultura, cando foi o debate, que tamén estaba Sofía, vale, bien, Pachi, bien. Bien, vale. Eu a min, mira, o que me chames ti non me preocupa nada, xa o sabes. Ao revés, sí, home, sí, mentirosísimo. Bien, e o capítulo 1, olles, aos sindicatos entregouse o capítulo 1, que é o que exixe o tal, entregouse a totalidade dos documentos e é o que di o interventor, que é consciente de que se lle entregou. Tamén di que non estuvo na mesa, pero entregouse o que lle hai que entregar. Entón, bueno, evidentemente, a nosa proposta é aprobar o orzamento como estaba e desestimar as alegacións ca salvedade da corrección de erro. Non é unha corrección de erro, é unha alegación. É dicir, van a aceptar unha alegación e desestimar as outras. Sí, pero hai unha alegación nosa. No, sí, pero realmente é un erro. Hai que chamarlle as cousas como son. No, pero, Adolfo, é un erro. Pero vai se resolver vía alegación. Sí, pero viñan os 9 concelleiros, inda que da anterior legislatura, en vez dos 6. Bien, por eso hai un erro, pero vai se resolver vía alegación. Unha corrección de erros é outra figura. Bien. Sí, alegación, perdón. Sofía? En contra de desestimar as alegacións? Adolfo? Nos en contra da proposta, sí. Sí, claro, normal. Home. Nos a favor. E nós tamén. Están desestimadas. Pasamos ao expediente 2582/2025, moción do BNG sobre o 8 de marzo. Moi caótico todo. Ten a palabra, Sofía. Ben, bueno, pois traemos esta moción, como todos os anos, pois para aportar un grao de area, a ver se algún día conseguimos a igualdade real e efectiva entre os homes e as mulleres. O feminismo mellora o mundo.
máis que nunca, neste inicio de 2025, o feminismo é unha necesidade para responder ao rearme do machismo e ao avance das posicións máis reaccionarias e mesmo fascistas ao longo do planeta. Hai xa máis de 100 anos que o 8 de marzo comezou a recoñecerse e consolidarse como unha data internacional de reivindicación e loita pola igualdade de dereitos das mulleres e a forma de honrala e impulsar avances concretos para que os dereitos legislativos sexan dereitos reais. Na última década, a forza do feminismo fixo que se produciran cambios legislativos e un proceso de toma de conciencia colectiva que nos fixo avanzar posicións. Mais hoxe vemos con preocupación o avance de posicións e medidas abertamente retrógradas no ámbito social ou institucional, con consecuencias que agravan a desigualdade e mesmo cuestionan a existencia da violencia machista que amenaza nosas vidas. As mulleres seguen a ter, en termos globais, peores indicadores no ámbito socioeconómico e seguimos soportando o desmantelamento dos servizos públicos, especialmente no eido da dependencia e da conciliación. A fenda salarial continúa a sobrerepresentación das mulleres nos tramos de menores ingresos e a infrapresenza nos dos maiores ingresos. Aínda que aumentou a poboación feminina ocupada, hai unha terciarización dese aumento e unha xornada parcial continúa sendo unha característica do emprego feminino. O feito de que haxa innumerables dereitos e medidas recollidas no marco legislativo que non se cumpren na vida diaria debe facernos reflexionar sobre a necesidade de que se muden e actualicen as ferramentas para os facer efectivos. Por iso, a reivindicación do 8M debe apostar por ferramentas concretas e fuxir de declaracións de intencións, dar cabida ás demandas do feminismo galego e empregar o autogoberno para avanzar en dereitos. As políticas públicas de igualdade teñen como finalidade garantir que mulleres e homes poidan participar de forma igualitaria en todos os ámbitos da vida, constitúen unha serie de obxectivos, medidas e decisións adoptadas polas institucións públicas para fomentar a igualdade entre mulleres e homes coa finalidade de mellorar a situación e posición das mulleres na sociedade. Dende o BNG consideramos fundamental crear esas ferramentas e unha delas para o Concello do Carballiño consideramos que constituir o Consello Municipal da Muller, xa que este sería un órgano consultivo e de representación e participación das mulleres dos distintos colectivos, feministas, sociais, sindicais e políticos con presenza no Concello. E podería constituir o foro onde acordar as políticas de igualdade a desenvolver no ámbito municipal. No Concello do Carballiño temos un plan de igualdade que non está vixente. Leva sin actualizar dende o 2022. Un plan de igualdade é unha ferramenta. Se non se actualiza e se non se traballa nela, pois non vai a ser o que debería ser. Entón, eu neste primeiro turno vou a esperar as explicacións que nos vai a dar o Partido Popular e o Partido Socialista porque este plan de igualdade non está actualizado. Entón, continuo. Fronte ao conformismo e á declaración de intencións, fronte á tentación de quen aproveita a vaga reaccionaria para rebaixar a exigencia das institucións, tamén propoñemos a creación dunha valedoría da igualdade. Isto sería un órgano de defensa cidadá perante situacións de discriminación directa ou indirecta por razón de xénero con funcións de investigación, asesoramento, mediación e elaboración de propostas de sanción para a promoción da garantía do cumprimento do principio de igualdade. Esta petición entra dentro do acordo para instar a Xunta de Galiza e demandarlle un impulso dun proceso con ampla participación social e institucional para aprobación por lei antes do remate do ano 2025 dunha valedoría de igualdade que sería unha autoridade independente de defensa cidadá. E os dous puntos que se centran na administración local son a constitución dese Consello Municipal da Muller, que ten que ser un órgano plural, donde se lle dé participación a todos os colectivos e donde se traballe de forma seria, rigurosa e transparente para acadar esa igualdade real e efectiva. E, por favor, o outro punto é que a maior brevidade elaboren o cuarto plan de igualdade porque non está actualizado e gustaríame
tanto a min como toda a veciñanza, que nos explicara cales son os motivos de que este plan este sin actualizar dende o ano 2022. Moitas grazas e nada máis. Gracias, Sofía. Eric. Ben, este tema, aínda que parece manido, que é un tema que é recurrente, por desgracia creo que ten que ser recurrente, porque como ben creo que mencionamos no pleno pasado, ningunha de nós creo que chegaremos a ver o que é a igualdade efectiva entre homes e mulleres, nin salarial, nin de tarefas, nin de ningún tipo. E digo por desgracia para as mulleres, pero tamén para os homes. Eu teño un fillo e unha filla, e penso que tamén é unha desgracia para eles seguir vivindo nesta sociedade na que se está recalcando o machismo, porque ademais hai estudios recentes moi preocupantes nos que din que a adolescencia está recaendo nun machismo maior do que estábamos levando estes anos, do que viña levando estes anos atrás, co cual isto sigue sendo moi importante para traballar nelo. Si ben as institucións máis elevadas, vexase Xunta, Goberno, son os que teñen que facer políticas a tamaño grande, si é certo que a cercanía sempre é a que influe máis directamente na xente, nos nosos novos. E nós, desde o Concello de Carballiño, só nos temos que preocupar directamente dos nosos novos, nenos e nenas, porque o plan de igualdade ten que incluir a homes e mulleres, porque parece que sempre destacamos as mulleres, non, ten que incluir a homes e mulleres, darlle ferramentas aos homes para ser independientes, que moitas veces non as teñen, os nenos e as nenas, os nenos por un lado e as nenas por outro, porque sí que carecen delas. E creo que neste Concello, pois, vese no plan de igualdade en que falta pois a desidia que se leva levando un ano tras outro. Desde o 2017, que se fixo o último plan de igualdade, ata hoxe non se volveu a falar do tema, non se volveu a tocar. Todos os 28, os 25 de novembro e os 8 de marzo son o estándar desde hai 10 anos, bueno, 15, porque se non recordo mal, Argimiro Marnote xa facía exactamente o mismo plantexamento, encerrado aquí no Salón de Plenos, sin salir á rúa, sin trasladarlle. Por iso creo que é importantísimo o consello que propón Sofía, porque sería unha maneira de aglutinar non só a oposición e, por tanto, a todo o Concello, sino tamén as asociacións, que sei que me consta que hai asociacións que queren participar, as sindicatos, as asociacións de mulleres, etc. Foi unha pena no 8 de marzo que eu non puiden estar porque traballaba, xa que, aínda que cadre a sábado ou a domingo, xamais se fai un acto o día propio cando cadra festivo, parece que non se pode facer, os días que a xente traballa, pois evidentemente non se pode acudir, por moito que digan que os colexios, podense facer actuacións nos colexios e ademais facer actuacións para o resto da cidadanía que poida acudir non en horario laboral. E foi unha lástima que eu si vin a posterior e imaxes, pois ver unhas actuacións magníficas dunhas nenas aquí que casi non se daban movido aquí no Salón de Plenos, cando podríase facer perfectamente pois na rúa e ter isto planificado de outro xeito. Darlle visibilidade e darlle participación ao resto da xente. Tamén o tema dos manifestos é puro trámite. Traemos o da FEGAM, o que toque, xa non lle pasamos nin a oposición, veña va, aí vai. Sin ter en conta o que opinan, igual que o das subvencións, non se sabe se falan cas asociacións, que teñan en conta as necesidades, o que opine o resto da xente, en puro trámite, e venga, aí está a cuestión. Eu creo que hai temas moi importantes que abordar nesta cuestión, que non é unha simple María, aínda que xa sei que pasaron 2, 3 concelleiros por igualdade, o alcalde sigue sendo o mesmo, pero sei que non lle pon interese para ele a María do Concello, como facíamos no colexio con algunhas asignaturas, pero non é así, porque influe en moitos outros temas. Sabemos que a igualdade salarial, de conciliación e de moitas outras cousas que conlevan, porque é transversal, co cual creemos que isto sí que é importante e que se lle ten que dar pois a importancia que ten. E nesta primeira intervención nada máis. Gracias. Diana. Sí. Ben, bons días a todos e a todas.
Como expuxeron as compañeiras nos seus primeiras intervencións, efectivamente o feminismo non é un tema menor. Nos, dentro do Partido Popular, defendemos un movimento feminista que sexa inclusivo e de unión de todos, homes e mulleres, de todos os cidadáns, responsabilidade de toda a sociedade esta loita e este movimento feminista para acabar con esas desigualdades que sufrimos as mulleres. Apostamos por políticas públicas que adopten unhas medidas necesarias, concretas e directas para eliminar todas estas formas de discriminación. Neste sentido, o Goberno da Xunta é un goberno comprometido e concienciado e estamos a levar a cabo unha aposta firme por un movimento feminista inclusivo, reivindicativo e dialogante, no que cabemos todas e todos. Neste sentido, as medidas máis importantes ou máis salientables que se están a levar e polas que apostamos é que neste 2025 se van a destinar máis de 28 millóns de euros a promoción de igualdade. Nestas campañas de promoción e neste traballo a favor do movimento feminista, un dos principais eixos, como decía a compañeira de Espazo Común, é poñer os mozos e as mozas e a xente nova no centro das políticas de concienciación e de sensibilización, perdón. Estánse reforzando as axudas aos concellos para que poñan en marcha estes programas e así, dende esta institución, chegar de forma máis directa aos nosos veciños, as nosas veciñas e aos nosos cativos. Continúanse impulsando e consolidando os centros CIMS de Galicia, acompañado do maior investimento da historia para estes centros que atenden e informan directamente as mulleres dende os 84 centros dos que contamos que dan servicio a 200 concellos. E se falamos de feminismo, por desgracia, temos que falar de violencia de xénero. Neste sentido, o orzamento da Dirección Xeral de Loita contra a Violencia de Xénero tamén supón un incremento moi importante no seu orzamento para manter os recursos, os servicios, prestacións, pero, sobre todo, para reforzalos e ampliálos. A nosa aposta é blindar a atención ás víctimas e ás mulleres que se atopen nesta situación e continuar coas medidas de atención e acompañamento, formación, inclusión na vida laboral, que cubran un amplo abanico de situacións vulnerables nas que se poidan sentir e se poidan atopar nese momento que non se sintan desamparadas. Atención ás víctimas nos centros de crise será de 24 horas ao día, os 365 días ao ano nos 5 centros que temos en Galicia. E buscamos poñer en marcha tamén o emprendemento femenino e consolidar a muller como emprendedora, empoderamento e que consigan unha independencia económica e así salir desas situacións moitas veces de vulnerabilidade ao non ter as ferramentas necesarias para, por elas mesmas, poder sair adiante. Falamos de políticas e de medidas concretas e reais que se están a levar a cabo, de maiores partidas orzamentarias, de mellorar servicios, de ampliar estes servicios. Creo que reflicten o compromiso que temos ante esta situación e a necesidade de promocionar este movimento feminista e, sobre todo, dende o Concello, nos colaboraremos sempre ca Concellería de Igualdade. Non é un tema menor para nós, penso que tampouco é para o resto desta corporación. Entón, nesta primeira intervención, nada máis. Moitas grazas. Bos días a todos e a todas. E, si é verdade que estamos cos compañeiras dos distintos partidos políticos en que parece que hai un retroceso en temas de igualdade e, sobre todo, entre os máis mozos. Non só do noso povo, sino en xeral de todo o país, polo menos no que respecta a España. Eu, de feito, como Concelleira de Igualdade, estou a ver diariamente acontecementos e situacións no CIN de mozos e mozas que están a sufrir desigualdade e acoso, etc. Por desgracia, estamos volvendo para atrás nesta situación. Si é verdade que estamos intentando e
E agora, neste momento, no tema un pouco lle respondo tamén ao tema do plan de igualdade, a nosa idea era que hai unha técnico no Concello que se podería facer o plan de igualdade, pero está tan saturada que o intentou, pero non deu saído. Entonces, contactamos cunha empresa que si temos o presuposto e estamos neste momento esperando que se aprobaran os presupostos definitivamente para xa facer o RC e que saia para diante dunha vez, que si é máis que necesario ese plan de igualdade. Xa digo, ainda por encima estamos a ver como algúns movementos e partidos políticos, por desgracia, dan por ben feitos acontecementos e actitudes que deberían ser castigadas. E incluso pretende mandar nos nosos corpos e na nosa sexualidade. De feito, algúns partidos deste país rechazaron a proposta do Partido Socialista sobre a defensa do dereito das mulleres en decidir sobre a súa saúde sexual e reproductiva na Comisión da Unión Europea en maio do ano pasado. Tamén temos que destacar que todos os avances deste país, na historia da democracia, veñen da man do socialismo, como os permisos de paternidade, a lei de interrupción voluntaria de embarazo, a lei contra a violencia de xénero, etcétera, etcétera. Poderíamos nombrar un largo sinfín de cousas que intentamos, que aínda así son poucas. Consideramos que son poucas, se necesitan moitas máis, pero sí que ven da man do socialismo, e iso hai no que reconocer. Aínda queda un longo camiño por percorrer por acadar unha igualdade real e efectiva, que, como ben decía a nosa compañeira de Espazo Común, tardaremos moito en vela, ou nos igual xa nin a veremos, por desgracia. Por moito que pelexemos, aí seguiremos pelexando. Mira, os socialistas, nosas prioridades son erradicar a violencia de xénero, apostar por unha economía de igualdade, onde as mulleres e homes seamos iguais. Queremos unha democracia paritaria, co obxectivo de conseguir a representación equilibrada entre mulleres e homes en todos os eidos, en todas as institucións. Queremos modificar o Código Penal co fin de acabar ca prostitución e ca trata de seres humanos. Tamén unha das nosas prioridades é un sistema coeducativo que garanta a igualdade entre sexos en todos os niveis, dende infantil hasta a universidade. E unha administración feminista na que os funcionarios e profesionais teñan formación para un trato igualitario. Entonces, as nosas prioridades, dende logo, xa digo, como socialista que son que as mulleres teñamos igualdade. Non queremos ser máis, pero sí iguales. E, xa digo, neso estamos e neso intentaremos seguir loitando. En canto contestando un pouco a Érica, o acto do 8M que decía que se un sitio cerrado, o acto do 8M estaba programado para ser na rúa este ano. Por inclemencias do tempo, como anuncio dun temporal, había unha alerta vermella, non saiu á calle. Pero sí que este ano, entonces o 25N, a maioría das veces estamos en novembro, non pode sair á calle, porque programas algo e de repente choveche e cortache todo. É unha época que, por desgracia, o 8M en marzo, pois dixemos, bueno, vámonos programar na calle, pero houve unha alerta e non pudemos ese fin de semana, non se pudo sair á calle. O día de participación, que debería ser o 8, que debería ser o 7, que é unha guerra constante, porque xa digo, se é verdade, que dice os colexios poderían facer outras actividades. Nós o que queremos é darlle visibilidade, sobre todo nos máis novos, e máis vendo o que está a pasar. Se nós facemos a actividade un sábado ou un domingo, os colexios non van a participar. Participarían outras persoas, que tamén hai algunhas que traballan sábados e domingos, porque vostede di, pero hai moita xente que tamén traballa sábados e domingos, porque a mí me toca traballar moitas veces os domingos todos e os sábados moitos, a parte de pola semana. Entonces, por eso, bueno, nos intentamos que estén, sobre todo, os máis adolescentes, porque xa digo, estamos a ver como está neste momento, estamos a volver para atrás, por desgracia, e sobre todo nos máis adolescentes. E, bueno, o acto, a verdade, pois, lles gustará máis, lles gustará menos, intentamos facer o mellor posible, se asistirán a él, que na maioría dos casos non asisten, ou sei que algúns traballan, outros non, a outros topos despois na calle e non veñen ao acto, e se viñeran ao acto, pois, bueno, a verdade, poderían expoñer e poderían nos decir e poderían participar, que aquí non se lle cerra a participación absolutamente a ninguén. E na primeira intervención, nada máis. Grazas, señor alcalde. Bueno, Silvia, de verdad, o de se asistiran a él, eu personalmente estuven aquí.
E personalmente é mentira o que acabas de decir, que había temporal. Nin había temporal, había unha carpa na Praza Maior e se quixeras podías facer o acto fora. Entón, bueno, eu non vou perder o meu tempo en sacarvos os colores. Vamos a ver. Non falaches nada de por que non está feito o plan de igualdade. Dis que, bueno, sí, sabemos que hai estudios, que eres socialista, que as cousas van moi mal, eso sabémolo todo. Penso que todos os que estamos aquí queremos acadar a igualdade real. Verdad que sí? Sí, estamos todos de acordo. As ferramentas, que nas ten que levar a cabo? Os que gobernan. Tú eres a responsable da área. E detrás de ti houve outra xente. Outra xente que unha compañeira túa pois fixo un plan de igualdade. E dende entón, os seguintes todos que estuvestes aí, non o actualizastes. Entón, polo que se ve, parece que non sabedes o que é un plan de igualdade, porque a ferramenta fundamental para desenvolver as políticas de igualdade. E tendes un problema, que estades sempre á defensiva, non contades con ninguén. E xa non vou falar da oposición, porque nos odiades. Non vou falar da oposición, falo dos colectivos de mulleres do Carballiño, que tampouco contades con eles. E mira, eu esperaba que no teu argumentario expuxeras cal foi o grau de cumplimento do plan anterior, cales son as melloras que se van a introducir, que nos des datos, porque tú eres a que goberna, tú eres a que nos ten que explicar que pasou co plan, que se fixo, cales foron as actuacións, que se vai a facer, pero realidades concretas do Concello do Carballiño, que somos concelleiros e concelleiras do Concello do Carballiño e a veciñanza é a que precisa, non algo abstracto que nos fabrica unha empresa. Non, hai que coñecer a realidade para tomar medidas concretas. E eu agradezcoche que no teu segundo turno de intervención fales dese plan, fales do que se vai a facer, porque se non entendí mal, non, é que só nos falta RC, é dicir, que non vades contar outra vez con ninguén, absolutamente con ninguén. Que vai a pasar? Eso é algo que vai a mellorar o día a día das mulleres do Carballiño? Non, verdad que non? Non o vai a facer. Entón, se as ferramentas que temos ao noso alcance non as utilizamos para aquelo que as precisamos, non vamos a avanzar en nada. E eu sei que todos os que estamos aquí somos feministas e queremos avanzar, pero ollo, que os que gobernan necesitan mellorar moito. E xa non me deu tempo a falar do Partido Popular na Xunta de Galiza, que falan as miñas compañeiras no Parlamento. Nada máis. Ben, eu, Silvia, de verdade que non son capaz de entender por que te lastras ti con todo o que non fixeron os teus compañeiros. Despois sales á calle e dis que eu acabo de chegar fai pouco e sempre levo as hostias. Non te poñas, non che van a agradecer. É que desde o 2019 estuvo unha concelleira. O plan de igualdade caducaba, sabía que caducaba, ainda estuvo hasta o 23, tuvo un ano para facelo. Despois estuvo o compañeiro Diego. Tú non levabas servicios sociales? Lupe. Vale. Sí, vale. E levaba, tampouco fixeron. E o alcalde sabemos, moi socialista, o socialista ou non, o tránfago ou non, pero non lle importou nunca a igualdade. Sabemos que os presupostos e os planes, mira, traballa con isto. Pepe e Paco repártenbolos e di, traballade con isto. E vos pouco tedes que dicir, sei como funciona o tema. Non hai nada que descubrir. Entón, tú traballas co que podes, xo sei. Evidentemente, servicios sociales, igual que en casi todo o Concello, están saturados. Xa o anterior plan de igualdade se fixo con unha empresa. Ao final, hai que recurrir á empresa porque están saturadas e cada día máis. Vale. Entonces, presumes de que se fixo o Partido Socialista, de que os avances son o Partido Socialista, de que, correcto,
Eu tamén son socialista e sempre sei que os avances viñeron pola esquerda, sempre. Os avances en igualdade e a loita pola igualdade. Ahora non entendo que na túa exposición critiques que outros partidos votan en contra de algunhas leis de determinadas que van contra as mulleres, contra os corpos das mulleres, contra tal, e despois pactedes con eles. Eu, a verdade, é que non o entendo. Non o entendo. Non, pero o Partido Popular sí que tamén votou en contra do aborto. Tamén, que o mencionaches na túa exposición. E entre outras cousas, e en outras leyes que se propuxeron polo Partido Socialista, que, como tú decías, eran aínda escasas e eles votaron en contra. E agora estás sentada aí con eles, pactando con eles e votando con eles. Entón, tampouco entendo. Tampouco entendo que, por eso digo que fai falta moito o Consello da Muller, como di Sofía, porque ao millor non faltaríamos tanto se nos convidárades a mesas e convidárades a outras asociacións que sei que non debía haber temporal porque outras asociacións sí que estuveron aí na rúa, Estuveron aí na rúa manifestándose diante do Concello no que non había ninguén do goberno tamén, por certo, non había ninguén do goberno. Entonces, se en vez de ser separatistas e non contar ca oposición, e non contar con outras mulleres, e non contar con mulleres rurais, e non contar con outras asociacións de mulleres, e non contar con sindicatos para preparar os actos, para saber o que é importante para facer un plan, non só o plan de igualdade que obliga, o necesario que obliga a lei, sino para un plan, entonces, ao millor estaríamos participando en todo. Evidentemente que hai xente que traballa os fins de semana, pero maioritariamente non traballan. E non exime que vos fagades o día exacto que non se fagan outras actividades os días anexos e que se incluían os colexios, por suposto, e os institutos, por suposto, principalmente. Bueno, xa non falamos de que ese día xusto o que vos fixestes o acto había a carpa, como ben dixo Sofía, e son excusas peregrinas. Entonces, si se cumple esta moción, que nos vamos a votar a favor, anuncio que vamos a votar a favor, e se fai ese Consello, pois ao millor traballamos todos xuntos e todos os do Carballiño que boa falta fai coordinados. Vale, veña, moitas gracias. Ben, nesta segunda intervención quería falar dos puntos que solicita a moción dos acordos. Entón, no punto número 1 de constituir o Consello Municipal da Muller, nos estamos de acordo. Estamos a favor de incluir a cantos máis colectivos e compañeiras e compañeiros nesta loita e neste traballo, cantos máis mellor. Tamén de fortalecer e potenciar as estruturas que xa temos dende a propia Consellería de Igualdade. Respecto ao plan de igualdade, efectivamente, hai que actualizalo e implementalo o antes posible e nos ofrecemos, e, bueno, a Conselleira o sabe, traballamos xuntos, estamos a súa disposición para todo o que precise e sempre remando a favor de que estas cousas salgan adiante o antes posible e se levan a cabo da mellor maneira posible. En canto ao punto número 3, solicitar a Xunta o impulso e a implantación dunha valedoría da igualdade, neste punto nós non estamos de acordo en crear esta nova estructura, esta nova valedoría. Aquí solicitan que poida intervir no sector privado, nas empresas privadas. Nos queremos decir que neste sentido existe unha lei en Galicia xa que recolle a lei do 7/2023 do 30 de novembro para a igualdade efectiva de homes e mulleres en Galicia, recolle no seu título 3 a igualdade no emprego e nas relacións laborais. Ademais, para velar por esta igualdade na empresa privada, hai outros mecanismos. As empresas de máis de 50 traballadores están obligados por lei a contar con ese plan de igualdade, poden ser sancionados se non contan con el, se non o implantan e se non o levan a cabo. As empresas de menos de 50 traballadores deben tamén contar con este plan se así o establece o seu convenio colectivo ou exixa a autoridade laboral como medida correctiva ou sancionadora. Por outra banda, nesta mesma lei, no artigo 1.2, establecese as garantías institucionais e de defensa
atribuindo competencias específicas ao valedor do pobo, a valedora do pobo neste caso, que é un órgano independente que vela tamén por estes dereitos e liberdades de toda a cidadanía e que na súa carta de servizos, que é un pouco onde explican e poñen en coñecemento da cidadanía que servizos presta esta valedora do pobo, pois especifican tanto no artigo 9 que di textualmente, no exercicio das funcións garantizará a igualdade de trato e evitará calquer tipo de discriminación por sexo, idade, nacionalidade, etc. Ou no artigo 10, no exercicio das súas funcións prestará especial atención ás persoas vulnerables e do mesmo xeito a garantía e promoción da igualdade. Entón, perdón, acabo un minutiño. A creación desta, por outro lado, a creación desta valedoría para nós pon en dúbida a súa capacidade de intervir no sector privado, plantéxanos varias serias dúbidas sobre a súa viabilidade legal e a súa capacidade real de actuación. Con isto quero dicir, parecenos unha duplicidade de competencias. Por un lado, a valedora do pobo ten asignadas unhas competencias específicas para esta función e tamén a lei que mencionamos antes establece unha serie de puntos que regulan estes aspectos nas empresas privadas, así como a implantación dos plans de igualdade. Entonces, nos solicitamos que se poderan votar os puntos por separado, porque donde o Partido Popular estamos de acordo co punto 1 e o 2 e estamos a favor e votaríamos a favor, como digo, destes puntos, pero non podemos votar a favor do punto número 3. Nada máis. Moitas gracias. Bueno, nada, eu simplemente, pois tamén neste segundo turno vou a centrarme nos puntos que pide o Grupo do Bloque Nacionalista Galego. Primeiro, a Corporación Municipal do Concello do Carballiño constituirá un Consello Municipal da Muller. Eu non teño ningún problema, digo, se votamos por separado, evidentemente, non temos ningún problema, estamos de acordo en que se podría constituir un Consello tamén municipal da muller na que participen todos os grupos políticos e todos aqueles movementos que queiran participar deste pobo, sin ningún tipo de problema. O plan de igualdade, xa digo, non é que este feito, Sofía. Unha cousa é que haxa unha empresa que fixera un estudio previo e agora formalicemos con el un contrato e se faga o plan de igualdade no que se contará, evidentemente, coas mulleres e homes e persoas da oposición ou cos distintos movementos feministas sin ningún tipo de problema. Participarán, sin lugar a dudas, no plan de igualdade. Está segura que van a participar, non é que diga unha empresa faise isto e está feito xa e xa vamos firmar e xa se vai a... Non. Teño un estudio, temos un presuposto e agora se vai a acometer, tan pronto aprobemos, se vai a acometer e se citará os distintos movementos que queiran participar. No tema da valeduría da igualdade, un pouco, pois, como ben dixo Diana, o que non podemos é duplicar funcións dun órgano estatutario, como é o valedor do pobo. O valedor de pobo, como así o recolle un órgano estatutario que xa ten as funcións exactas que vostede reclama aquí. Entonces, volver outro órgano ou outra que ten as mesmas funcións, mira, o valedor do pobo, as súas funcións que se lle asignan ou competencias é de velar pola igualdade de trato de oportunidades entre mulleres e homes, pola erradicación e discriminación por razón de sexo, prestar apoio ás persoas que poidan sufrir discriminación por razón de sexo para tramitar as súas queixas e reclamacións, constituirse a solicitude das partes en órgano de mediación e conciliación entre elas en relación ás violacións dos dereitos da igualdade, iniciar de oficio a demanda a terceiros e investigacións de posibles situacións de discriminación, instar a actuación das administracións públicas que correspondan para sancionar accións ou omisións que pudesen ser constitutivas de infracción, colaborar co defensor do pobo e coas institucións e organismos públicos equivalentes de outras comunidades autónomas e nacionais. Entonces, sería como un pouco duplicar a figura do que é o valedor. Si é verdad que fai anos existía un servicio, que era o Servicio Galego de Igualdade, que se suprimiu no ano 2010. Nos abogamos por un pouco restaurar ese servicio, a necesidade
demandamos desde aquí a necesidade dunha Consellería de Igualdade, que sí que consideramos que necesitamos, e a creación de unidades de igualdade en todas as consellerías do Goberno de Galicia, así como creación do Instituto Galego da Muller, que é un organismo que está no Estado e que, ao mesmo tempo, está en moitas comunidades autónomas, e nesta non está. Entonces, a nosa intención de voto, si quere que votemos por separados puntos, pois os votamos e lle votaríamos a favor nos dous primeiros, e se temos que votar todo en conxunto, pois non podemos votar a favor, evidentemente. Ben, como decía, os acordos para nós son ferramentas para acadar esa igualdade, para mellorar e para traballar. Entón, non vou a aceptar o de isto me gusta e outro non me gusta, porque considero que é fundamental todo para avanzar e conseguir a igualdade. Entón, como eu teño claro que xuntas somos máis fortes, pois a min esta escolma de isto me gusta e aquilo non me gusta queda nas mans de vostedes. Votar a favor dese Consello Municipal da Muller, votar a favor dese plan de igualdade e votar a favor desa valedoría. Nada máis. A favor. A nosa abstención. Nosotros en contra. Sí. Sí. En contra ou a favor? Ah. No, como... Sí, pero como Silvia dixo que votaba en contra... No, non dixen en contra, dixen que non votaba a favor, que é distinto, non dixen que votaba en contra. Non en contra, o que pasa que xurídicamente, por os datos que eu teño, de Valedoira do Pobo, non... Valedoira da Igualdade. Sí, bueno, vamos logo con outro tema que, por desgracia, é recurrente. Periódicamente temos que falar da problemática da residencia de tempo libre. Hai temporadas en que todo funciona ben e hai temporadas en que deixa de funcionar. Xa no ano 2013 hubo unha gran polémica porque a Xunta aquel ano abrira só 4 meses. Os traballadores, lóxicamente, reivindicaban o seu dereito a traballar e, sobre todo, o Carballiño, ou a meirande parte do Carballiño, é consciente do que supón esa residencia de tempo libre a pleno rendemento para a nosa economía, para a nosa forza turística, para a imaxe deste pobo, non? Daquela, como digo, no 2013, pois hubo dende recollida de sinaturas por parte do PSOE, do que naquela coincidíamos, hoxe non estamos ningún, por circunstancias diversas, e despois hubo mocións no pleno, despois hubo, mesmo estábamos lendo ahora os documentos, estando Pachi, María Quinta, Raúl, a quen votamos de menos, mocións no Parlamento por parte do Partido Socialista e preguntas no Parlamento por parte do Partido Socialista e, gracias a esa presión, conseguiuse que a Xunta transixira e acordara asinar un convenio co Concello do Carballo, un convenio que se asinou no ano 2016 e que é de vital importancia. Como digo, non fai falta explicar por que é necesaria a apertura da residencia de tempo libre, como digo, tanto para o ben dos traballadores como para a economía do Carballo é algo fundamental. E ese convenio que teño aquí, que lle pedimos que incluíran no expediente, pero, bueno, por sorte topei no eu, di claramente que o Concello do Carballo ten unha serie de competencias e de posibilidades para xerar demanda e para vixiar que esa residencia de tempo libre abra canto máis tempo mellor. No 2020 xa hubo un pequeno problema que, se medio pudo resolver, igual non é o tempo, non? E atopámonos agora no ano 2025 con que estamos a finais de marzo e a residencia leva moito tempo abrindo, como moito, as fins de semana. E a previsión é
a previsión, a carteleira que contan a día de hoxe é que ata finais de maio vai ser así, só apertura os fins de semana. Entonces, toca volver a chamar a Xunta de Galicia, a vostede como alcalde primeiro, e exixirlle que cumpla o acordo. O acordo, efectivamente, di que a Xunta se compromete a abrir a residencia de tempo libre canto máis tempo mellor, canto máis tempo sexa posible. E despois hai unha serie de deberes que se lle poñen ao Concello do Carballiño. Entre outros, o Concello do Carballiño realizará o correspondente seguimento do seu debido cumprimento. A este fin constituirase unha comisión mixta integrada por un representante do Concello e un representante designado pola Dirección Xeral. Isto chegou a facerse algunha vez? Existe. A comisión de seguimento. Falo, Paco, alcalde, falo dunha comisión de seguimento. Pero nese convenio pon que ten unha duración de 10 meses. O que? Ese convenio. No. Firmábase no 16. No. Bueno, se a vostede o feito de que... Pon eso. Sí, pero... Seguiuse facendo. Vostede ten o convenio. Para empezar, ten o convenio. E por que non nos subiron ao expediente como pedimos na comisión? Nos entramos en Google e puxemos convenio de residencia de tempo libre do Carballiño. Bueno, pero eu teño o borrador, eu teño o que había no expediente municipal, e o que había no expediente municipal do Concello do Carballiño di, a ver se o topo, porque ten que poñerlo en algún sitio, o presente convenio entra en vigor ao día seguinte da súa firma, ten vixencia dun ano renovándose sucesivamente se non houbera denuncia por algunha das partes. Pon aquí. E este é o que se asinou, É o que se asinou. Vale. Bien, entonces, sí, pero non se está facendo nada. Contratouse unha empresa no ano 2017 ou 2018 para que fixera unha promoción e aquelo nunca avanzou. Esa empresa nunca voltou a traballar para o Concello. A ver, se se fixo, é moi fácil. Se hai esta comisión de seguimento, haberá actas. Non? Se se promocionou a residencia do tempo libre, poderase ver nalgún sitio por parte do Concello. Se se xestionaron reservas, o Concello terá atestiguado quen fixo eses movimentos da área de turismo dende a que fora. O problema é que non se fixo nada como iba funcionando, pois deixamos unha vez máis que todo morrera e agora a Xunta colle de volta, decide que xa non é importante abrir a residencia de tempo libre polas razóns que eles teñan, que evidentemente non benefician ao Carballiño, curiosamente, cando está gobernando o PP tamén no Carballiño, xa non sei moi ben, e a Xunta está volcada co Carballiño, atopámonos con que a residencia está outra vez como estaba. Os traballadores bailando por aí, por certo, que as intencións da Xunta non sei cales son, pero facerlle firmar unha itinerancia aos traballadores cando o normal sería que estuveran aquí prácticamente todo o ano, xa di moito, non? Xa di moito. Por lo tanto, xa digo, hai que volver a chamar a Xunta, hai que volver a exixirlle esa apertura dende xa e hai que volver a garantir que a residencia do tempo libre sexa o que ten que ser. Un escaparate fantástico para o Carballiño, un recurso económico que deberíamos exprimir ainda moito máis para este pobo e para eso hai que traballar todos. Non é chegar aquí e decir, bueno, sí, aí está. É un convenio que se costou moito chegar a este convenio. E houve que traballar moito, como vostede lembra que fixemos para chegar a este punto. Por lo tanto, é unha mágoa que agora, pois, por deixadez, por desidia, por lo que sexa, non se este cumplindo. Así que, a ver que nos contan ao respecto e agardar que se pelexe unha vez máis para que a residencia abra. Nada máis, gracias. Sofía. Diego, non poñas o tempo. Non poñas o tempo todavía. Tranquila. É a miña obligación. Sí, claro, pero a túa obrigación Veña, conteiro, é que sabes o que estou buscando, porque é que de verdad tendes a virtude de que sempre nos sorprendedes. Acabas de decir, Adolfo, eu non teño convenio, porque dixemos que se subira o convenio, eu non teño convenio. E acabas de decir, Adolfo, usted, igual que a min, entrou en Google e buscou o convenio. Bueno, eu eso sí que non o sabía, que agora a documentación pos plenos vou a ter que buscar en San Google. Claro, era o que estaba buscando, porque eu non teño convenio, porque quedamos en que non lo pasarían, e entón, claro, que o equipo de goberno, en vez de buscar o convenio nos arquivos do Concello, teña que ir a Google, hombre, me parece un pouco, cando menos... Son recursos. Son recursos. Bueno, home, pois son recursos. Pois, non sei, vou entrar en chat GPT. Sofía, que o tempo. Vamos a ver, esta moción xa veu a pleno no 2020, veu a pleno no 2013, foi a pleno a Diputación e tamén todos estamos de acordo en que a residencia do tempo libre ten que abrir todo o ano ou polo menos, se non é todo o ano, 10 meses ao ano o máximo tempo posible, que hai que dinamizala, que hai que conseguir que nas épocas de menos afluencia a residencia funcione para que non peche. Pero claro, quen ten que conseguir eso? O Concello do Carballiño. Porque a Xunta, pois, dalle exactamente igual. Si hai xente, como decía o outro día o portavoz do Partido Popular, é que pecha porque non hai xente, evidentemente, pero
de nós depende que traigamos, bueno, pois fagamos funcionar a residencia, porque además está nun entorno espectacular, ten unhas instalacións renovadas e non se entende porque estamos indo cara atrás, e se hai un convenio haberá que facerlle un seguimento e cumplilo, nada máis. Eu, nesta primeira intervención, o único que lles vou a preguntar é que se está facendo para que se cumpla o convenio, tanto por parte do Concello do Carballiño como por parte da Xunta de Galiza, para que non volvamos a tempos anteriores. Nada máis. Gracias, Sofía. Pepe. Bos días de novo. A residencia de tempo libre, como lles comentei na Xunta de Portavoces, para Carballiño unha cousa fundamental, é un recurso, máis que unha axuda. Hai dúas en Galicia, de Pensión e de Carballiño, que son un movimento de xente que pode vir ao pobo moi importante. Vale. Que vemos nesta residencia de Carballiño? Ahora mismo está abrindo todo o ano. Pode haber épocas que hai menos xente e épocas que hai máis xente. Milloras. Desde o ano 2021, a afluencia de xente subiu un 40%. É unha cousa, eu penso que é importante. Ahora mesmo, hai varias formas de entrar. Vacacións familiares. Na época de Brau, do 15 de xuño a todo o mes de setembro. Todo ese tempo, xuño, julio, agosto, setembro, entran familias con preferencia numerosas, vulnerables, monoparentais, familias normais de toda España, de toda Galicia, que poden vir aí a pasar unha semana con, eu penso que un sitio espectacular. Ahora mesmo está chea nesa época. Nunca estuvo chea. O sea, a Xunta moveu, estaba chea sempre Pensión. Carballiño ahora mesmo está, no último ano, estuvo a tope. Vemos que vai millonando a cousa. Logo, esos son 4 meses. A parte, hai uns campamentos que fixo a Xunta de Xuventude e Discapacidade. Non sei se sabedes, hai uns campamentos de Xuventude que tamén se fai na primeira semana de junio, julio, que veñen aí cativos de toda a Galicia, campamentos de discapacidade. Aparte, temos o que é o Parlamento Xove, que empeza a semana que ven, que son, veñen a falar, pois, primeiro de todos os colegios de Galicia, veñen xente que está nunhas clubs de debate, traenos a Consello de Educación, e veñen diferentes edades. Primeiro veñen edade adolescente, logo veñen edade, o sea, polo que me dixeron, secundaria, bachillerato e logo da universidade. Eso é un fin de semana. O fin de semana están cheas todo o ano. Temos no inverno o dos maiores, que veñen a pasar as épocas de Nadal, que están aí. Estáse dándolle un uso, o maior uso que se lle deu nunca ahora mesmo. Fixeronse inversións, arranxo de climatización toda, mellora energética, cambiaronse todas as ventanas, non sei se foron alguna vez, mellorou moito que a residencia. O personal pasou de estar de fijo discontinuo de 9 meses a estar todo o ano. Traballan 12 meses. Que pasa? Na época que non hai xente, que pode ser, estamos falando de febreiro, marzo, que son os peores meses, pois poden cambiálo de sitio, por itinerancia. Poden ir a Cabeza de Vaca, poden ir a outros lugares. Eu penso que melloraron. Traballan 12 meses. Que non lles gusta cambiar? Normal que non lles guste cambiar. Tampouco, para nós é importantísimo que abrira todo o ano. Que pasa? O problema que ten, eu vexo o problema que ten a residencia do Carballiño. Xa. Bueno, na segunda volta sigo. Ben, bo día a todos e a todas. Como é ben sabido, para este goberno a residencia de tempo libre é un obxectivo importantísimo en canto a aumentar a capacidade para recibir visitantes e, dende logo, pois tamén é un espacio único, como está claro, dentro do Parque Municipal, nun entorno único, e que, dende logo, nos últimos anos se leva traballado codo con codo ca dirección tamén do mesmo centro. Hai poucos meses tuvemos unha reunión cando se incorporou a nova dirección,
lle propuxemos, dende logo, pois, tamén o noso apoio, asistimos tamén a bastantes actividades ali. Hai pouco tamén tuvemos outra reunión ca persona pois, que está exercendo agora mesmo da dirección, porque a directora está de baixa. Para nós, dende logo, pois, é importante traballar codo con codo, e para nós, como digo, pois, tamén é importantísimo de cara a aumentar dunha forma considerable, porque ali hai unha alta espazo para poder dar cobertura a moita xente, e, dende logo, pois, para nós, como digo, pois, é un obxectivo, e así se ven facendo. Adolfo, como sempre, pois, ve todo negro, nós creemos que houve avances, pero ainda así que se pode mellorar, e nós, de feito, vamos a apoiar esta moción. Como dicía Pepe, nos últimos anos, pois se pasou, os traballadores eran fixos discontinuos, algúns de forma voluntaria pois non quixeron pasar a cubrir os 12 meses. É certo que se fai itinerancia e que se está indo pois, a outros edificios, como pode ser a residencia de maiores do Carballiño ou outros espazos, que nos gustaría que os traballadores puderan estar todo o ano, que iso é certo, que para nós tamén pois, sería importante en canto a que non teña que existir esa mobilidade ou cambiar de actividade por parte dos traballadores, pero tamén é certo de que todo isto depende realmente da demanda que haxa, non? É certo que hai época de demanda baixa que incluso se aproveita para facer labores de mantemento e labores de, ao ser unha administración, non ser un espacio privado, pois, perdón que non lle din, ao ser un espazo privado, pois, paseme un minuto. Bueno, É igual, vou discutir por un minuto. Bueno, se che rifa Paco, claro. Nada, o que quería dicir era eso, ahora se me perdeu o fío. Mira, vamos a ver, os puntos que se presentan na moción son que se abra a residencia canto antes, como digo, para nós é importante, sabemos que hai varios grupos que xa están pechados e que este ano pois, vai ser un bo ano, e como digo, nos gustaría pois, chegar ao máximo de ocupación posible dentro das limitacións que poda haber. É certo tamén pois, que hai atrás nos comentaban que incluso había agora mesmo 17 personas de baixa sobre 30 traballadores, con algo que é altísimo. Despois tamén, en canto a que o Concello do Carballiño comece a cumprir cas obrigas do convenio asinado, nós levamos tempo cumprindo, podo dicir varias cousas que se fan a diario, que é que se achega, por exemplo, material turístico informativo á residencia de forma regular, se realiza tamén unha promoción, incluso a captación de grupos do Concello de Carballiño. Hai varios que repetiron, agora mesmo pois, este verão pois, hai varios, incluso pois, o propio Festival Internacional de Teatro Amador, con quen traballamos codo con codo, que veñen grupos de Castela e León, Portugal e da Asociación tamén de Galicia. Hai bandas de música cas que tamén traballamos para que veñan, nos consta que dende área de deportes tamén agora e antes se traballa cos diferentes federacións deportivas de Galicia para que veñan e ocupen, tamén se traballan con colectivos de educadores, con colectivos sociais. Tamén quero recordar que hai pouco tuvemos o Congreso de Educación Social onde o Concello participou dunha forma activa no que é a programación, igual que na programación de moita xente que ven se pon en contacto con nós que van vir a unha estadía, se lle planifica incluso pois, as visitas, o percorrido, se participa con eles e se lle tamén moitas veces pois, se lle inclúen as actividades que forman parte do Concello. Se tamén se promove a todos os visitantes e colectivos de que fagan uso da residencia cando se poñen en contacto con nós e son grupos grandes, porque hai que pensar que, sobre todo, isto está orientado a colectivos con grupos grandes. Nós, dende logo, tamén participaremos, promoveremos e demandaremos que por parte da Administración tamén se busque que se traballe cos propios colexios para que podan facer os congresos, como se fixeron varios colexios profesionais aquí no Carballiño, e tamén creemos que hai moito que facer, por iso vamos votar a favor, porque creemos que hai moitas cousas que mellorar, porque hai que traballar sobre a demanda, que iso non é que abra, é que ten que haber demanda, obviamente, pero o que sí está claro, como he dixo Pepe, é que desde o 2021 se vai medrando dunha forma importante en canto á demanda do propio edificio, que para nós entendemos que se está traballando nunha boa liña, pero tamén obviamente que nos gustaría que, por exemplo, pois agora que non só os fines de semana en tempada baixa, pero tamén é a demanda que é, pois que tamén estuvera ocupada, dende logo, pois tanto os traballadores como a propia veciñanza do pobo, pois pudera ver aumentada eles a súa capacidade de traballo, pero dende logo a nosa vila pois tamén teña esa ferramenta
que axude a seguir aumentando o número de visitantes que hoxe en día no Carballiño é importantísimo. De feito, somos líderes, ainda que non lles guste, nas vilas de Galicia e sobre todo a provincia de Ourense, que así o demostran os datos. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias. Como é que... Son eu. Ah, perdón. Sí. Bueno, hai unha cousa que me queda moi clara hoxe. Vostedes son o goberno Stevie Wonder, porque fan actuacións que non se ven, a residencia do tempo libre ven xente que non se ve, e todo o que vostedes emprenden non se ve. Non se ve. Porque aquí contaron un montón de milongas uns e outros, pero a realidade, di Diego Adolfo, veo todo negro. Non, non. Quen se pon en contacto con nós son as traballadoras, que están fartas de andar bailando. O ano pasado non se puxeron. Por qué? Porque traballaron todo ano. O ano anterior tampouco se puxeron, porque estuveron traballando con normalidade. Este ano alguén decidiu que ata polo menos o mes de xuño só se ia abrir os fines de semana. Efectivamente, Pepe, se repasa vostede o que dixo, estou equivocado, teño aquí o cuadrante, Pepe, podo publicalo e enseñalo, está o cuadrante, e podo yo ler. E, por certo, como é eso de interrumpir cando un está falando? Eso, se aplicámoslo por todos os lados, porque eu, cando empecé a preguntar pola situación do alcalde, desde aí saltaron todos. Ten toda a razón, Adolfo. Desde aí saltaron todos. Entonces, bueno, en calquera caso, insisto, teño cuadrante aquí, podo publicalo, que o vexa a xente. As traballadoras, que, por certo, outro día decía o alcalde, non, ali hai 26, 27 traballadores, 10 son do Carballiño, por certo, que tamén deberíamos intentar defendelas con máis ahínco aínda por ser deste pobo. Pero claro, é que todo o que dixo Pepe, se o repasa, é que de xuño a setembro está cheo, os 4 meses de toda a vida. Pero de luns a venres está pechado. E, efectivamente, todo o que vostede dixo é xente que ven os fines de semana, viernes a sábado. Viernes e sábado, e algún sábado e domingo. Está aquí o cuadrante. Entonces, bueno, pois, home, non é que o vexamos todo negro, non. É que hai un problema. É que se están traballando codo con codo ca residencia e que non está funcionando o seu traballo. É que se vostede vai defender así ao Carballiño diante da Xunta, por favor, non o faga. É mellor que o deixe estar. Se é así como vai defender o Carballiño, vindo aquí e dicindo que a residencia, ahora, como foi a frase? O maior uso que se deu nunca. Paco, vostede pode creer eso? Dixo o voceiro do PP que agora mesmo a residencia ten o maior uso que se lle deu nunca, literalmente, Paco. Por Dios, que pelexamos moito por esa residencia. E que somos xa dunha edad e sabemos o que foi esa residencia para o Carballiño. Pero igual é verdade. Como vai ser verdade se está pechando toda a semana? Se abre venres e sábado, como vai ser verdade? Pero eu son idiota, ou senón, vamos a ver, se durante 10 meses abría, estaba chea sempre, e agora só abre venres e sábado durante a maior parte do ano, coño, non é o maior uso que tuvo nunca, eso é tomarlle o pelo a xente. Eso non é defender ao Carballiño, eso é atacalo. Vostede o que ten que coller a Xunta, en vez de vir aquí a decir milongas, é coller ir á Xunta e decir a residencia abre 10 meses, aquí hai un convenio, e pelexar por facer a parte do Carballiño e que a residencia abra, que é o que se exixiu sempre, por certo, aquel outro partido socialista, non este que coincide co PP, porque o PP xa decía o mismo, que non hai demanda, que bueno, que eso é moi caro, bueno, cando querían privatizar, lembran, o Diego igual non, pero o alcalde lembrase perfectamente da pelexa que tuvemos daquela, como dixen antes, ata o Parlamento se levou. Ata o Parlamento se levou para que se defendera. Entonces o que están facendo ahora non é defender o Carballiño, e o do PP xa é que non hai por onde collelo. Mire, é moi fácil, eu vou dar lectura a un correo electrónico. Teño máis, pero bueno, voulle dar lectura a un concretamente. Decía vostede na comisión, eu estou pelexando para que veñan os de Remo, os de non sei que, os de Remo xa viñan estes últimos anos, verdade? Sí, Pepe, agora contarame que está traballando con eles, pero remato xa. Os de Remo tiñan pedida a residencia de tempo libre para o mes de febreiro, e esta é a contestación por correo electrónico, se a quere ver, podo ya enseñar, da residencia de tempo libre que di: bo día, comunícolle que non é viable a súa estancia solicitada para esta residencia nesas datas por mor de cuestións internas e de mantemento. Pintáronse 2 habitacións. Rechazouse a Federación Galega de Remo, que quería vir como estes últimos anos no mes de febreiro, dende a residencia, cando tiñan solicitado. Teño máis, que se rexeitaron. Teño máis, o sea, que non volvamos coa demanda, que vostedes, as da bancada socialista, saben que se era demanda, se busca, aina. E sempre hai xente que quere vir a residencia do tempo libre. Sempre. Ahora, hai que querer abrila, que é o que non está querendo a Xunta. E vostedes, como son do PP, teñen que defender o que fai a Xunta, que é indefendible. Agardo que na segunda intervención o Partido Socialista lembre algo do que se defendeu aquí sempre e non volva a coincidir con vostedes, porque xa a verdade é como tirar por terra o traballo que se fixo durante moitos anos, e dende logo está moi lonxe de defender o Carballiño. Non o defendan así, por favor, yo pido. Ben, bueno, isto é un pouco caótico, non? Porque decía o señor Fernández que eu teño que felicitar o portavoz do Partido Popular, porque di o señor Fernández,
Ten razón Pepe cando di que o maior uso se lle dá dende o ano 2021. Ai, Jesucito de mi vida. Vamos a ver, se o convenio firmouse no 2016 e empezou a funcionar no 2021, quedan en moi mal lugar vostedes. Sí, dixo eso. Está aí o pleno grabado, despois rebobine e xa verá como dixo eso. Entón, vamos a ver, o que se trata, o obxectivo desto é impulsar o uso e aumentar, porque todos fixeron un relato da ocupación extraordinaria que hai en temporada estival, en Semana Santa, pero eso xo temos. O convenio firmouse para que a residencia, para que se capten clientes para a época baixa, porque senón pecha, evidentemente. E se os fins de semana decía, que eu non teño os seus datos, que os fins de semana di vostede que está sempre ocupada, vale, pero o problema é pois de luns a venres, e o convenio é para eso, para que se lle dé un uso a maior parte dos días. Entón, unhos din que sí, que se está facendo, despois, bueno, o relatorio das bondades do portavoz do equipo de goberno e, por certo, señor Fernández, eu estou moi orgullosa de ser a primeira vila da provincia de Ourense e que o Carballiño destaque e este situado no mapa. Por suposto que sí, señor Fernández, non diga eso porque non é certo. Outra cousa é que na posición que teño que desenvolver, bueno, pois teño que fiscalizar o seu traballo. Xa sei que non lle gusta, pero e as propostas sempre son constructivas e eu penso que isto que xa foi aprobado un montón de veces e sempre por unanimidade, estamos todos de acordo que ten que abrir o máximo tempo posible e para eso, dixo vostede claramente, captación, de quen depende? Do Concello do Carballiño, nada máis, non hai moitas máis voltas que darlle. Nada máis. Gracias, Sofía. Vale. A residencia abre pola semana, a partir de abril, abre pola semana por moitísimos grupos que veñen pola semana tamén, e está aberta. Poden miralo no que foi o ano pasado e o que vai ser este, a programación, poden miralo. Logo, desde o grupo de goberno, a nos interesanos a época de febreiro-marzo, que é unha época complicada. Que pasa? Se abrimos con xente maior, imagina, como un hotel, a xente de Carballiño nesa época é unha época moi baixa para todo o mundo e non sería viable. O que buscamos, digo yo que buscamos, que non me dou tempo antes, é que veñan rapaces. Nós tivemos reunións ca Federación Gallega de Baloncesto, ca Federación Gallega de Ciclismo, ca Federación Galega de Balonmán, para que trouxeran a Galicia un centro para xuntar as federacións, para que fixeran aquí encontros e todo eso, e que tuveran a disposición todas. Faltanos un pabellón, que queríamos arranxar o Chamos o Lamas. A de ciclismo vai vir. Son cousas que estamos, que non porque trouxeran isto aquí, fomos correndo a falar con elas. Non, este brao estuveron aquí, estuveron falando. Queremos que veñan. Falamos cando fomos co Consello de Educación, pedímoslle que a residencia de tempo libre viñeran colegios a dormir aquí, como podían ir a Manzaneda, como podían a outros lados, porque queremos que veñan os nenos para que os pais durman no Carballiño. Eso que buscamos. Non buscamos ter a xente, xente aí metela que paguen nada, non, porque poden facerlle daño a hoteles do Carballiño, que nesa época hai pouco movimento. Por iso, o que buscamos é traer rapaces para que os pais podan dormir no Carballiño. Pode parecer ben ou mal. Levo traballando en eso xa bastante tempo. Esperemos que salga adiante. E de verdad, buscar que o Carballiño crezca. A residencia de tempo libre, ademais, nela queríamos facer outras melloras que solicitamos. Gustaríamos facer moitas cousas ali, habría que pasa? Dende o urbanismo vemos que é todo zona verde menos o edificio grande, e por iso gostaríamos, pedimos a conselleira a Fabiola, cando veu, que fixera melloras no que era para o Carballiño tamén, dentro da área da residencia de tempo libre. Por iso,
que lle conste que facemos moitas cousas que poden ir para diante ou non, pero poden mirar se me xuntei ou non. Logo, as traballadoras, hai 30, non 27, en Carballiño. En Carballiño, dentro da residencia de tempo libre. E agora están 12 meses e traballan 35 horas semanales, gracias a un acordo que fixo a Xunta con ela, non 37 e media, 35. Non é así? Pois hai un acordo cos sindicatos que son 35 horas semanais. E traballan 12 meses ou non? Non? As que queren non tiñan fijos continuos e poñen a 12 meses. Traballan 12 meses. Que non traballen 12 meses na residencia, pois teñen mobilidade. Bueno, acabo que xa se vou o tempo. Gracias. Bueno, varias cousas. Eu dixen as labores que fixo este equipo de goberno nos últimos anos que entra dentro do que pon o convenio, pero di Sofía que a captación depende do Concello de Carballiño, non. O Concello de Carballiño colabora na promoción e na captación, pero que lle corresponde é a Consellería. Por qué? Porque nós non podemos ahora coller e irnos a Madrid ou negociar con turoperadores, por exemplo, para que veñan grupos grandes a Carballiño, porque nós non somos os que xestionamos a residencia. Vamos a ver, nós o que si facemos dende logo é falar cos colectivos que sabemos que teñen interés ou que van vir a Galicia, por exemplo, grupos importantes, e dicirlle que aquí no Carballiño temos a residencia e intentamos traballar e que chega un acordo para poder facer a estancia aquí. E nós o que digo, todo eso que relatei antes, que non o vou repetir, pero todo eso o facemos. Despois, o que di Adolfo que eu dixen, e o que dixen é, eu non dixen que estuvera aberta nin pechada, o que dixen era que dentro do ano 21, que por certo, Sofía, é cando nós temos os datos, dentro do ano 21, que cada ano se vai superando a demanda da ocupación ali. Eso foi o que digo. E nós entendemos tamén que dentro desa labor, e ese incremento tamén está a labor municipal tamén no traballo que facemos. Porque tamén, tanto que de forma directa co traballo que a residencia, cos colectivos que van ali, tamén ten incidencia, obviamente, que haxa turismo na vila, que iso fai que se coñeza ese espazo moito máis, obviamente. Eu entendo que se retroalimenta. E tamén que sea a vila atractiva para os turistas. Pero, bueno, en todo caso, nós vamos a votar a favor desta moción porque sí que entendemos que sería unha cosa boa que se ampliara, pois, dende logo, pois, a capacidade ou se traballara máis en canto a promoción, ao mellor por parte de todos, pero sobre todo a quen ten competencia, incluso eso que se negocie pois, con turoperadores. Sabemos que se traballa con colectivos sociais, incluso con retornados, ca migración, sabemos que se traballa pois, ca xuventude, como decía Pepe, sabemos que se está facendo moitas cousas, pero nós entendemos e nos gustaría de que se pudera dar cobertura pois, tamén pola semana, entendendo de que non se pode cubrir todo o ano, pero si, dende logo, que se intente ou que se amplíe pois, a promoción para intentar chegar á demanda, porque a demanda é o que fai que abran as portas, pero sin demanda obviamente non van a abrir para ninguén, e esa é unha residencia que necesita de grupos grandes, non é estadías de máis dun día, por certo. Nada, por lo tanto, pois eso, nós, unha vez aclarado todo isto, dicir que vamos a votar a favor, entendendo de que sempre hai marxe de mellora e tamén que estamos a favor de que obviamente se amplíe o uso da residencia. Nada máis, moitas gracias. Ben, bueno, amigo Pepe, imos agora hasta ali a ver cantas traballadoras hai. Hoxe xoves 27 de xaneiro. Podemos ir a ver cantas hai. E xa todo o que acabas de decir caese polo seu propio peso. Mira, as primeiras que saben que mentides son as traballadoras, que saben canto tempo abren. O cuadrante está aquí. Pero é que despois estás falando ca Federación de non sei que, ca Federación de non sei canto, acabo de ler un correo que rexeitaron os de Remo, que querían vir como nos anteriores e rexeitáronos a residencia, o PP, a xente que manda, vos, rexeitástelo. Aquí ves a defender unhas cousas que non se sosteñen. Vale, entonces, tú estás traballando moito na residencia, falache con Fabiola, de non sei que, de non sei canto, fracaso total, porque non se ven, como de todo o que facedes os resultados. Pepe, está pechada hoxe ou non? Hoxe están ali, hai xente, hai grupos, hai algo, non hai nada, vale, a 27 de marzo. Pois mira os anos anteriores, e despois volvesme repetir que é a maior ocupación e un éxito total. Vos podedesvos colgar as medallas que queirades, e podedesvos mirar no espello e ser felices, pero a realidade di outra cousa. É como digo, hai 10 traballadoras do Carballiño que están vendo este pleno, e que saben que está desmentindo,
É que saben que o PP, unha vez máis, volta a facer o que fixo en anos anteriores, que é menospreciar a residencia do Carballiño, intentar tela máis tempo pechada que aberta. E o Partido Socialista, que é curioso que alguén se quere botar unhas risas que colla o pleno de 2013, donde o voceiro era o señor Fumega, e que vexa o que dixeron daquela e o que din hoxe. E o problema é que non respetamos nin o que somos, non respetamos nin o povo. Con tal de defender os vosos partidos, neste caso o PP, vamos, que é o que está defendendo todos, non somos capaces de manter un argumento e un criterio. Está pechada, e as traballadoras sábeno. Entonces, como digo, deixade de intentalo e facede dunha vez, e a ver se algunha vez algunha desas actuacións que facede se ve. Algúna se pode ver, porque eu só vos escoito falar, pero non vexo resultados por ninguna parte. E, oi, xa levades un tempo. É unha coña, Michel? Pero, bueno, que está ben, está ben. Seguide, sí, rematei, nada máis. Decir que a ver se de verdad nos poñemos todos a traballar e unha vez que esta moción saia adiante, que non teñamos o ano que ven a volver a falar da residencia de tempo libre, alcalde. Gracias, Adolfo. Votos a favor? Unanimidade. Cando queiras, tes a palabra. Bueno, bons días. Esta moción é unha moción que, en principio, acadou un consenso xa fai un par de anos, pero que, evidentemente, pasa o tempo e sigue sin facer nada. Para a xente que nos está escoitando e que nos ve a través da televisión e das radios, vamos a falar dunha zona probablemente das máis bonitas que ten Carballiño, que é a zona que queda entre o barrio de Flores, Carballiño e Señorín. É a zona que queda entre a Fontela e a carreteira de Ribadavia. Unha zona que ten dúas características que son moi importantes para entender de que estamos falando neste momento. Urbanísticamente está calificada como zona urbana, en un plan de fai por moitos anos, pero hai unha característica nova, que está cruzada por un regato, o regato do Barón, o río Carrás, que convirte a práctica totalidade, polo menos a inmensa maioría, en zona inundable, plantexando un conflicto de intereses no desenvolvemento de Carballiño. É a zona de crecimento natural, é unha zona prácticamente no centro de Carballiño, pero non se pode construir por diversas características. Aquí do que falábamos sempre era de que hai que buscarlle unha solución. É unha obra abarcable. Quero empezar por aí porque a veces se plantexamos obras que son inabarcables, millonarias ou multimillonarias, pois é un brindis ao sol. Pero este é un tramo que ten 1.500 metros de longitude, aproximadamente, enténdase que todo é estimativamente, que veñen sendo 1,5 km que dividiríamos en 3 tramos. O primeiro tramo entre a Fontela e a carreteira do Centro de Salud, o segundo tramo entre a carreteira do Centro de Saúde e a carreteira de Señorín, e o terceiro tramo entre a carreteira de Señorín e a carreteira de Ribadavia. É unha zona onde a escasos metros pois está Flores, están os barrios principales, non? Curiosamente, non é casual que non hai edificabilidade, só hai unha casa feita e penso con uns problemas tremendos. Sin embargo, é a zona máis apetecible urbanísticamente, máis alá das complexidades das famosas áreas de reparto. Que propoñemos nós concretamente? Nos propoñemos que abordemos ese problema. Unha das obrigas que temos como concelleiros é pensar no Carballiño do futuro. O Carballiño ten un problema de crecemento. Por arriba non dá crecido, por abaixo crece hacia Mesego de aquela maneira, por o río Arenteiro de aí para lá non damos crecido, e a única zona de crecemento de futuro nos próximos 50, 100 anos, pois é a vaguada que queda entre Señorín, Carrás e Flores. A idea cal é? Bueno, a idea nunca hai boas solucións, pero primeiro digo vos o que está pasando, e pois penso que é o que tiñamos que pensar que queremos que suceda. Que está pasando? Pois na parte de Maside, pois fixeron unha auténtica aberración medioambiental e urbanística. Taparon o río directamente, punto. Taparon o río, claro, o río reventou todo, está cheo de buratos, tal. En unha parte de Maside estás empezando a construir, ao lado da estación de servicio, pois hai xa un muro de pedra que, entre comillas, urbaniza e permite aquela zona. Pero claro, son situacións, se me permiten, de remendo. Que habría que abordar? Bueno, hai que abordar unha solución que lle permita conservar medioambientalmente un regato, que nos dé calidad de vida con un paseo fluvial
aos dous lados e que ao mesmo tempo lle dé rentabilidade económica a xente que ten aí as parcelas. Falo de unha das fincas máis potentes que ten o casco urbano de Carballiño, a famosa lechería, non sei de quen é, pero que é unha zona moi bonita e que permitiría un crecemento, incluso creo que recordar que no plan general era cunha cesión moi importante de terreo para unha gran plaza despois de Flores para o Carballiño. Igual me recordo que había unha cesión de cerca de 5 ou 6.000 metros para crear unha gran plaza aí. En definitiva, estamos falando de un proxecto urbanístico dos máis interesantes que non é para mañá, nin é para pasado mañá. O 2008 parou o crecemento urbanístico de Carballiño e de toda España. Pero xa non hai vivendas. A vivenda xa é un problema. E se queremos ir por de diante dos próximos 20 anos, hai que empezar a planificar. Que vos propoño como membros da corporación? Eu propoño-vos que nos xuntemos os voceiros e que invitemos a principal persona que ten que vir, que é os técnicos de Confederación, que este é o noso arquitecto municipal. Entre todos, planificar o que nós creemos que sería un axeitado desenvolvemento medioambiental, urbanístico e social. De canto estamos falando? Pasta. Eu botei as miñas contas, pois sencillamente preguntei o que fixo o muro aquel de contención a como fixo o muro. E calculei que son 1.500 metros, por 2 son 3.000. E eses 3.000 metros poden ter un coste estimado de 100 euros metro lineal, que serían un par de metros de altura, 6.000 metros. En definitiva, estamos falando dunha horquilla de gasto que pode rondar un millón e medio de euros. Pero que se nós quixéramos traballar e o dividíramos en 3 fases, primeira fase hasta a carreteira do Instituto, segunda fase hasta Señorín e terceira fase hasta Ribadavia, estamos falando que en términos de inversión de Confederación Hidrográfica Miño-Sil, ese encauzamento, ese paseo, sería un coste tremendamente asumible. Eu propoño-vos que xuntemos as forzas e que traballemos conxuntamente e que busquemos un consenso para abrir un escenario urbanístico novo para Carballiño que lle daría moita calidad de vida, moito crecemento e faría unha das zonas máis fermosas do pobo de Carballiño. Moitas gracias. Perdón, Sofía. Ben, bueno, pois o primeiro preguntar, porque esta moción xa veu a pleno, e preguntar bueno, pois que se fixo dende a última vez e cales son os proxectos que se comezaron, bueno, pois para unha das... Temos moitos recursos naturais e moitas xollas naturais na nosa vila e, bueno, que deberíamos poñer en valor e xa non só poñer en valor, sino coidar, manter e demais. Porque sí é certo que o río Carrás está abandonado, pero o río Arenteiro, bueno, ese cauce, penso que a limpeza brilla pola súa ausencia, está nun estado lamentable, as beiras do río, bueno, temos un paseo fluvial importante que deberíamos coidar con máis mimo e mantelo por, bueno, é un recurso que vai a xerar riqueza para a vila, o Carrás podería facer o mesmo, e bueno, son recursos turísticos, son motores económicos que precisamos no Carballiño, que temos a gran sorte de ter este entorno envidiable e que, bueno, o único que precisamos é ter proxectos, ter as ideas claras e conseguir financiamento. O que se pide na moción é unha a Xunta de Portavoces e para tratar este tema, algo que me parece moi interesante, pois como decía, unha xoia natural como temos, pois é importante poñela en valor e pouco máis que engadir a toda a descripción que fixo das bondades dos recursos naturais o portavoz de Espazo Común. Gracias, Sofía. Elvira. Bo día a todos. Ben, antes de nada vou facer unha pequena nota, porque Adolfo, cando no Concello se publica algo, sempre non, dinos ou infórmanos de que o millor non está correctamente escrito. Vale, en galego non me considero ningunha experta, pero un cauzamento en galego non existe. Vale, existe dirixir, encamiñar, encarrilar, entonces, bueno, pois
tamén para que o teñan en conta. Efectivamente, vou empezar polo final da moción. Vostedes piden unha xunta de voceiros. Hartáronse de decir que se convocaran as comisións. Ahora convócanse as comisións. Efectivamente, estou de acordo co señor Manuel Vázquez, que deberíamos traer os responsables e técnicos da Confederación, que ao fin e ao cabo son quenes saben perfectamente o que se pode autorizar, o que se pode facer e non. Eu propoño que veñan as comisións. As comisións son informativas, as comisións están para exporse todos os proxectos que queremos facer, e aí non vexo ningún problema sin ter que convocar unha xunta a maiores. Ben, efectivamente, no 2003 xa veu esta moción. Vale, xa hubo un informe do arquitecto técnico dicindo que, bueno, aquilo que se pretendía facer así sin máis, un paseo fluvial non era viable. É dicir, o primeiro paso hai que contar que se pode facer a canalización do río Carrás. En segundo paso, esa canalización ten que comprender as obras hidráulicas para evitar esa zona que todos sabemos que é inundable. O terceiro paso, habría que desenvolver as áreas de reparto, que, se non lembro mal, aí podía haber 5 ou hai 5 áreas de reparto. E anterior a eso, todavía hai que facer o que é o PERI, o Plan Especial de Reforma Interior. E unha vez que teñamos todo isto e que a Confederación veña e nos diga pois é viable ou non é viable, entón faremos un proxecto de paseo fluvial e podémolo levar a cabo sin ningunha connotación ilegal. Eu abogo por esa postura. Comisión, que veñan os técnicos, valoramos a situación, facemos todo o que dixen, que eles nos dirán as obras hidráulicas ou a canalización do río ou non que hai que facer, e acto seguido, financialo e facelo. Efectivamente, é un sitio que ganaría moito paisajísticamente tendo en conta os aspectos medioambientais e sería un factor máis do noso concello. Entón, gustaríame, xa que estamos aquí, está Manuel, o anterior conselleiro de Medio Ambiente na Xunta, que nos explicara por que el foi conselleiro. Creo que había algo desto no seu mandato, un proxecto que non se chegou a levar a cabo, pero que sí que lle deron bombo, ademais de unha oficina urbanística, non sei se estuvo equivocada, eu non estaba daquela salí, pero, bueno, polo que me informei, era así. Entonces, bueno, que mellor que vostede que nos diga que pasou, porque o mellor, vostede xa ten información, xa sabe exactamente que foi o que pasou e non poido seguir. Entón, que mellor que vostede, porque despois tamén estuvo Érica de Concelleira de Medio Ambiente, tampouco se levou a cabo. Entonces, bueno, pues esperarei a segunda intervención que nos digan, e, bueno, a nosa postura é clara, apostamos efectivamente por o río e por facer unha zona de paseo fluvial perfectamente. Ben, bueno, eu creo que tamén podría valer a comisión, me imagino que o oponente da moción dará igual a comisión que xunta, pero sería un tema, bueno, eu creo que é unha proposta constructiva. Eu comprométome a chamar aos técnicos da Diputación, porque da Confederación, porque entendo que debemos empezar por aí, porque son, digamos, os pepitos grillos, os que non van dicir podes, non podes. Nós o que fixemos en relación á última moción, xa encargamos os levantamentos topográficos, para ter todo o que son. Hai unha área de reparto que non é un tema menor, que si o Concello ten unha parte moi importante, refírome a primeira, a AR7, que é a onde está o helipuerto e aquilo todo, co cal, bueno, teríamos moito que dicir nesa área de reparto e poderíamos impulsar o seu desenvolvemento. É un tema que eu creo que deberíamos tamén tratar na mesa, pero, bueno, eu creo que esa mesa está ben plantexada e creo que realmente é como hai que traballar. Pareceme lógica o faseamento, é un tema asumible. Hai que marcar, ademais, un antes e un despois cos concellos limítrofes, porque é unha auténtica barbaridade o que se fixe co río augas arriba. Incluso ese muro, vale, supoño que terá todas as bendicións da lei, porque... Pero, bueno, realmente está achicando un área que é inundable e que pasa a súa utilización. Primeiro, se somos inteligentes e conseguimos xa colocar o suelo verde que necesitamos no lado do río,
xa se vai liberando o suelo nas áreas de reparto para poder construir. Segundo, hai esos espazos públicos de cesións que son importantes, é un 10% para dotacional e casi un 15% para verde. Entonces, bueno, eu creo que é unha moción interesante e, desde logo, que vamos a apoiar e bueno, que un pouco se o ponente acepta a fórmula a min dame igual, vale? Digo porque o de voceiros é máis o político, o Diego, e isto a mellor, pois, de cada grupo vai estar un, entendes? Entonces, na comisión esa que de informativa, pois, é máis fácil. Perdón, que fixemos? Sofía, digo que fixemos nestes últimos 4 anos, na zona do Matadeiro Vello, do Carrás, onde era os Quiroga, dali había un verquido nun prado que levaba unha fosa séptica, que levaba todas as augas da Rúa San Benito e daquelas todas adxacentes. Fixemos un bypass por debaixo do río e conectámoslo co saneamento que vai a depuradora de Carrás. É unha obra que financiou o 100% a Confederación Hidrográfica, cerca de 100.000 euros. Fixemos todo o que é o saneamento da Rúa 25 de Xullo e Estrada de Ourense, que é a obra da Confederación, que prácticamente, bueno, pois saliu licitada nun 1,5 millón, non sei ao final en canto se adxudicou. En Aquilino Sánchez, non sei se vos acordades que naqueles prados todos estaba todo cheo de vertido, que salían toda, metimos o saneamento a 8 metros de profundidade, por eso a calle sigue tambaleando, e foi unha inversión propia con fondos propios do Concello. Sacamos tamén ese punto. Eliminamos en Flores un vertido que, primeiro, dende a Fonte de Flores, chegaban ali as separativas que xa se meteran na época de Pachi hasta ali, o que as pluviales e a tal, e conectamos xa separadas pluviales e fecais, e prolongamos tamén o saneamento pola rúa que hoxe se chama Topino ata o río, sacando tamén outro punto de vertido. Eliminamos o punto de vertido que saía debaixo da ponte do centro de Soude e no entorno do INEM, todas esas rúas que xa fixemos na primeira legislatura, o que é Otero Pedrallo, levouse todas esas augas ao colector xeral que pasaba por a Rúa Ourense. Esas son as actividades. Hoxe, prácticamente, a nivel saneamento, bueno, podemos dicir, pode haber algo moi puntual, pero moi puntual. Entonces, bueno, o que nos centramos foi máis en sanear ben o río, en telo, e eu creo que agora pide este proxecto. Hai un proxecto que ainda estou solicitando a hidrográfica, que é mellorar o que é o tanque de tormentas, vale, de Carrás, e nada máis. Por lo demais, apoyamos totalmente a moción e queremos que comprometémonos a activala. Ten a palabra, Pachi. Gracias. Bueno, por suposto que nos dá igual que sea a comisión, a nós queremos unha reunión que nos garantiza a secretaria que a comisión informativa poden asistir os técnicos da Confederación, si poden asistir, con carácter informativo, a nós, como convendrá, eso danos igual. Hai matices, a ver, hai matices que algún grupo ven a esta moción como que vai o dentista, parece que, a ver se me doeme ir a falar desto. Non, mire, señora do PP, o portavoz voceira do PP, a moción é unha moción que está consensuada, que aceptamos todo o que a plantexamos. Eu non coincido con vostedes en cousas que poden ter razón, calquera de nós, que non hai que facer área de reparto previo ao encauzamento, nin moito menos. O río, o regato, en Confederación, ten unha zona de policía, que de feito estaba facendo Maside. Cal é o problema? O problema é que Maside o que fixo ben, o último, legalmente, pero se o vas a ver, é unha chapuza. Porque queda aquí o muro, 13 metros, e aí o río. Por aí non se pode pasear. Por iso, esta moción ven hoxe, porque cando vimos aquilo, dixemos, hombre, coa mellor intención do mundo, e legalmente se fai iso. Por lo tanto, primeira medida, planifiquemos. Segunda medida, proxecto. Terceira medida, ejecución, por tramos. Eso é fácil de facer e non requiere nin áreas de reparto, que hai que facelas, porque quen gana na área de reparto da lechería? O Concello. Porque gana unha plaza de 5 ou 7.000 metros. Pero para que a querer se é inundable? Por lo tanto, vayamos levando un orden. Non entendí ben a pregunta, pero que entendí moi ben, pero o que me pregunta a voceira do PP sobre cando eu era conselleiro, mire, eu solo cando era conselleiro, solo,
fixen unha depuradora de 7 millóns de euros que me negou sempre o PP, e que obligaba a Carballiño a verter o 60% das aguas residuales de Carballiño directamente ao Carrás. Pedímola todos os anos, hasta que hubo un goberno socialista, que o primeiro que fixo, construir unha depuradora de 7 millóns no Carrás. Segundo, conectar ao matadeiro, o PP nunca quixo, nos multaban, recordades? Multas. E conectamos o matadeiro desde o matadeiro de Soane hasta o Carrás. Saneamos todo o parque empresarial que non tiña colectores e tal. Só fixemos eso. A parte, outra cousa pequena, levantamos o peaxe das autovías para Ourense, que xa os tiña posto o PP aí en Maside e en Ariz, cousas pequenas, que nunca fixeron. Fixemos solamente o paseo do río Arenteiro, que vostedes teñen escarallado de todo. Se queren, enseño yo ahora como que eran, que están tiradas, vaya a mirar ali, que din, están tiradas, non miraron pa elas, e siguen aí. E o PP o que ten que deixarse de coñas é dicir, aí van 2 millóns de euros para o paseo do río Arenteiro, pero vostedes están solo na calderilla, e pareceme ben. Eu hoxe non quero botarlle auga ao viño. E o único que lle pido é, isto é bo para Carballiño, non é bo nin para o PP, nin para o PSOE, nin para o Espazo Común, é bo para Carballiño. É unha proposta de futuro, complexa, é que a vida é complexa, e temos que desarrollalo por fases ou sin fases, pero é que o Carballiño ou crece de cara ao río Carrás, de cara a Señorín, o tema é moi complicado. Por lo tanto, seguramente isto non o vexamos feito hasta dentro de 4, 5, 6 anos, pero o que estamos pedindo aquí, e lle agradecemos, espero que entre todos podamos sacarlo para diante, é unha reunión, arquitecto municipal, grupo de goberno, grupos de oposición, confederación, e que nos digan, mira, cronograma e calendario, vamos a empezar. E solamente con un proxecto interesante, consensuado cos veciños e cos propietarios, isto é win-win, aquí gana todo Dios. Ganan os propietarios, gana o Concello, ganamos medioambientalmente e ganamos urbanísticamente. E pois non olvidemos unha cousa, que a que está caendo é a única zona inundable de Carballiño que ten, entre comillas, un certo peligro. Por lo tanto, eu pediríalle que nos apoyen, que votemos todos a favor, e pois pido ao alcalde que, por favor, que non vaya po queixón do olvido, que é facelo canto antes mellor e que podamos sacar este tema adiante. Moitas gracias. Gracias. Sofía. Ben, pois pouco máis que engadir, máis que decir que estamos a favor de que se convoque o órgano colexiado que sexa máis acaído e os técnicos correspondentes para o asesoramento, evidentemente, poñer en valor os recursos naturais que temos, que seren riqueza para a vila e, bueno, as actuacións que vostede enumerou anteriormente, bueno, pois a eliminación dos verquidos é algo fundamental para os ríos, evidentemente, e si queda algunha, pois traballamos, debemos traballar para eliminalas todas. Penso que non, digo, no que é o casco, a mellor non che digo que non queden río bueno, abaixo, río pero falo tanto do río... Algún verquido, claro, penso que non. tanto do río Carrás como do río Arenteiro. De feito, hai bastante limpo. Temos o problema das cheas cando... E, bueno, o mantemento, o cuidado, a posta en valor, porque, pois, eso, aínda que din que non vamos, pois sí que vamos, e camiñamos moito, e a situación, neste caso, do río Arenteiro é lamentable, porque, bueno, está todo atorado, as beiras están como están, e o parque municipal tamén está como está, entón, bueno... En fin, nada máis a favor da convocatoria do órgano e nada máis. Elvira. Vale, efectivamente, señor Manuel Vázquez, xa lle dixen que a favor totalmente. En comisión, facemos o proxecto. A min, os técnicos, o arquitecto non sigue os mesmos pasos que sigue usted, pero, bueno, é a mellor a Confederación que nos pode decir sí ou non. Xa non vou entrar máis o tema. A limpieza do río Arenteiro, tanto para o señor Manuel como para a Sofía, desde a semana pasada están limpiando o cauce do río Arenteiro. Si foron por ali, verán que o Concello do Carballiño, a través desta concelleira, que o pediu, en colaboración con Trasa e a Confederación, conseguiu que viñera a limpiar o río Arenteiro. Levaba anos sin limpiar. De feito, bueno, estuve con eles sin onte a tarde,
explicaronme os problemas que non son poucos para sacar todo aquilo que estaba ali. Eu, personalmente, sinto-me orgullosa porque despois de tantos anos conseguín que viñeran limpiar o cauce do río. Teñen para toda esta semana e parte da semana que ven, porque, entre outras cousas, efectivamente, se me queixaron a Asociación de Pescantís bueno, non hai máis que velo. En canto a pasarela, tamén creo que fon a primeira en estar ali o domingo, cando caeu, eso non caeu solo, tamén yo digo. Eso atreveríame a decir que foi adrede, pero bueno, non importa. Está o Obradoiro traballando nela, vale? Entón, en breve, ao presuposto que a mí me daban para arranxar esa pasarela era de 50.000 euros. Conseguimos un obradoiro e conseguimos que se faga a través do obradoiro. E non dubido de que vai quedar ben. Nada máis que decir, é simplemente que estamos a favor, que queremos que veñan os técnicos e para que non haya lugar a dúbida ninguna, xa que a zona é inundable, nos digan o seu parecer e non correr o tolo e non saber hacia onde ir e despois valoraremos as distintas opcións que nos den. Nada máis, gracias. Bueno, eu xa non vou engadir nada porque está todo dito. Eu comprométome a chamar aos técnicos porque entendo que o que nos digan eles vai nos marcar moito. E nos darlle criterios de que calquer cousa, evitar calquer cousa parecida a un muro que teña unha altura que é impracticable. É mellor que o gradén ou que fagan algo. Ben, para rematar. Para rematar, agradecer, quedando no co sustantivo, olvidando o que é... Vale. Dicía que quedándonos co sustantivo creo que é importante, que damos un paso importante, sobre todo se ejecuta eso, e de outros temas que veñen por aí, gobernar é gobernar. É dicir, cando estaba falando de limpieza do cauce, mirando para nós, oiga, tiña que mirar para ali, que son os que levan sin limpiar o cauce. No. Pachi, podesme creer que levámoslo limpando todos os anos. Pero, Paco, a mí non me expliques, explícallo a ela. A que che acaba de dicir que levades non sei cantos anos sin limpiar, dicho ela a ti. Eu sei que non é así. O ano pasado sacamos... Eu sei que non é así porque... Vos sabedes, os correos traballan. E traen cantidad de troncos. O ano pasado sacamos casi 3 camións ou 4 solo do bañiño de Arcos. Falábamos de non interrumpirnos e eu douche razón. Pero é que cando mira para nós, primeiro, eu sei que o cauce do río se limpia con certa regularidade. Non ca que todos queremos. Pero cando ven unha riada, trae amieiros, trae toda a tasca todo. O sei. Pero eu dicía, a anécdota de que nos botábanos que non se limpiaba o río. Os que gobernan son aqueles. Por último, máis importante, e isto é como a cereixa que vai encima da tarta, que a deixo caer aí, seguro que non pode ser. Pero que bo sería que o Concello intentara facerse, unha vez que falamos con todo eso, facerse co que eran as oficinas de Fenosa, que están abandonadas, cheas de silvas, tiradas, é un edificio importante e bonito, e que bo sería intentar, unha vez que falamos de sanear esa zona, polo menos facer unha xestión para ver se era posible chegar a un acordo e adquirir as oficinas de Fenosa que están ali. Bueno, eu digo... Non, están xa mercadas. Están mercadas. Bueno, están mercadas. Chegamos tarde. Foi o que me dixo. Chegamos tarde. O que comprou todos aqueles prados, estaba negociando, faltaba ya firma. Ao mellor non chegaron a acordo, pero polo que me dixo... Pois eu digo unha cosa. Eu se fora alcalde, chamaría a Fenosa e se a compra fulano, que compra todo, diría, sería bo que lle reglaras eso ao Concello. Porque tamén lle facilitaría outras cousas. Bueno, buscando fórmulas. Vale, veña, nada máis. Moitas gracias a todos. Bueno, unanimidade. Gracias. Sofía, as túas preguntas non entraron. Entraron e non entraron. Ou tes un problema tú no teu ordenador, porque nin a Eugenia nin a min. A min entraronme polos spam, pero nin me deixa abrir no spam, porque como sabía que era teu, abrino. Non digo, para que o sepas, non. Que tamén pode ser culpa do Concello, dos equipos do Concello. Non, é aquí, no do Concello. Non, pero é raro, non. De todas formas, entra polo registro xa non é este problema. Xa, bueno, non, pero digo, mandou máis, que é verdad que me mandou por... Vale, non, era simplemente por... Xa me dixo Cristian que modificara un acto, a ver se así. Cando queiras. Ben,
A empresa que xestiona o SAF renunciou a seguir prestando o servizo. Cales son as medidas que se van a adoptar por parte do equipo de goberno para asegurar que os usuarios dos servicios non queden desatendidos e que a situación se manexe da maneira máis efectiva Xa posible? está falado cunha empresa Ponte que empezará o día 1 e que se fará cargo da subrogación de traballadoras e do servizo hasta que se produzca a adxudicación definitiva. Vale, o sea que a partir do día 1 Sí. está todo. Bueno, 1 ou 2, vale, depende, digo. Bueno, non En sei. teoría é o día 1. A No, renunciada... É que non, digo, non sei se un era sábado, é o día 1, vale, vale. As datas tendelas Sí, vos. sí, o día 1, o día 1. Está rematado o plan de autoprotección do Conservatorio do Auditorio? Prácticamente, quedou en presentalo xa e xa está pagado e xa está todo. Os postos da Praza de Abastos, hai algunha novidade para cubrilos, sacalos a concurso, que se No, vai a facer? vamos a iniciar ahora o procedimento para as obras e para todo o tema e a reubicación de placeiros. Vale. A reubicación de placeiros para Dentro da plaza. dentro da plaza. Cando se vai cambiar o tobogán do Parque Infantil de Toscaña? Porque todos os plenos me din que xa está, pero non sei. Sí, sei que xa, pero non lle vou dicir xa, porque xa lo dixen 3 plenos. A ver, eu pregunto porque... No, e nós estamos chamando a empresa de Valencia, di que non lle entregan ali unhos soportes e é un tema máis técnico que outra cousa, xa non me atrevo, por eso digo, nós dixémoslle que para Semana Santa queríamos lo ter sí ou sí, pero bueno, xa visto, O horario do punto limpo xa se ampliou ou toda a Diputación? no, de momento ainda non. Están facendo obras, sí. A página web do Concello vaise a actualizar algún día? Ou... Sí. Sí. Hai que contratarlo e... Está en funcionamento algunha medida de seguridade para o entorno do Parque Infantil da Alameda mentras non se peatonalizan as rúas? Van a poñerse ahora a andar as cámaras, Ainda xa o non dixemos está. no último... No, ahora íbamos a colocar, que tamén é unha pregunta que fai Espazo Común sobre a seguridade, xa temos contratadas a colocación de 10 ou 12 cámaras por todo o pobo. Cámaras. Temos un problema serio de vandalismo, digo, así contesto xa da Adolfo pero serio, moi serio. Sí, vese. Algúnha actuación nos vertedoiros incontrolados das parroquias? Bueno, foronse eliminando algúns pequenos, sí, ou en Veiga e en Alacia hacia Ergueva, non? Tamén. As Caldas de Partovia, sí. Vale, que se está facendo. Os banquillos de fútbol da Uceira seguen caendo co aire. As medidas de seguridade que se adoptaron non foron as máis efectivas. Non As sei. pedras non son suficientes. Hai que lle poñer máis peso. Non, habrá que anclalos ao suelo. Os Pero se o anclan non andan. No, é que a finalidade que teñen, mobilidade, eran bancos xa para moverse. Pero se un banquillo dese peso, lle cae en riba a un neno, Vale, no, bueno, tomaremos... un neno, un adulto, vaya, a calquer persoa, digo... Trasladaremos ya ao responsable. E arranxaronse os focos do campo. Os focos de iluminación do campo. De cada... Da Uceira. Da Uceira van novos todos. Pedimos unha subvención para cambiarlos todos, que tamén son deses que chupan a Dios. Está no que é o, bueno, nunha subvención. Entón, mentras non cheguen os novos, non se... Chegarán xa enseguida. Bueno, non digo, se hai que reparar algún, repararase, vamos, pero a idea é cambiarlos todos, e xa poñer os novos e que a subvención da Xunta. Bueno, pero como ben dixo vostede, mentras non cheguen os novos... Non sei cantos E hai. entón que van xogar a oscuras, e di ela... Non sei cantos focos hai, non... Vale, tú sabes o que pregunto, non? Sí, non, eu non sei, xa te digo, non sei se están fundidos ou non. E por último, algunha mellora na problemática do grupo municipal de emerxencias? Convocouse a mesa e todo eso? A mesa convocas ahora, están preparando Garibalia todo o tema e tomarase as resolucións que hai que tomar. Bueno, está en trámite, logo. Sí. Vale. Bueno, pois as preguntas acabaronse, por iso teño 10, e os rogos, son os mesmos, engadir os dos últimos, que por favor, repoñan as farolas e os sinais danados nos accidentes, que porque van con cargo ao
os seguros, evidentemente, Sí. e sobre todo, bueno, é importante que fagan un control das bombillas, das farolas que estén fundidas nos pasos de peatóns e zonas onde, bueno, hai maior perigosidade. O poste da luz que hai na travesía Amalia Fernández Mosquera segue ali e, bueno, non sei, Sí, o sí. No, temporal e demais, non sei está se avisado o electricista, sí, pasei por ali. Mellorar a seguridade nos pasos de peóns máis conflictivos, a recollida do lixo e os colectores hai que decirlle á Diputación que ten que melloralo. Sí. Aumentar as medidas de seguridade na Nacional 541, porque, bueno, mentras o Pacto de Pedre non sei en que punto está, a situación segue sendo a mesma, falta de iluminación, falta de acceso peonil e demais, e, bueno, sería importante adoptar todo ese tipo de medidas. Tamén é urxente que todas aquelas árbores do Parque Municipal que teñen ramas rotas e demais con perigo de caída, pois se actúe urxentemente. Bueno, a mellora de seguridade nos parques infantís, a mellora da sala de estudo para todos aqueles que a precisen e, bueno, seguimos pedindo que se habilite un espazo para a nosa mocidade, para os nosos maiores e para os nosos músicos, para ensayar, nada máis. Gracias. Adolfo. Vamos alá, algunhas son repetidas e recurrentes. As datas máis ou menos. Sí, en principio acordamos 10, 22 e 28. Eu chameivos aquel día, con Pepe falei despois, pois hai posibilidade de cambiar, perdón, acordamos 10, 22 e 29, por se había posibilidade de cambiar para o 28, por circunstancias dun compañeiro. Vale. Entonces, se pode ser o 28, mellor que o 29. Entrada non hai problema. Vale, entonces en principio... Sí, porque viña logo a Semana Santa. Contamos, claro, por eso, contamos con 10 a Xunta de Voceiros, 22 as comisións e 28 pleno, en principio, vale? Se hai calquera problema, avisade con tempo e miramos, pois gracias. Ben, o tema da parcelación maneiro, dime que empezaron a sacar ali algún camión de terra, pode ser que se... Estaba esperando o bo tempo, non comprometeuse neso, supoño que esta semana debería darlle un golpe, ya que ven. Vale, a ver se a verdade se arranxa. No, dixo que sí, non. Leva moito tempo. A verdade que tempo, non lle axudou o tempo, oiches, metíase en tablas. Bueno, pero o tema debe levar se cada 3 ou 4 anos, é dicir, se pasaron varios braos. Bueno, se está arranxando, agardaremos. Polo Parque Infantil de Toscaña se preguntou Sofía. O tema dos plans de seguridade para 25 de xullo, Compostela, Estrada de Ribadavia. Estes días, encima co problema que hubo cos semáforos dos 4 camiños, vimos que esa rúa é un auténtico perigo. É dicir, por eso é tan necesario que se tomen medidas tanto no cruce da Fuchela como, tamén quero preguntar, porque mo trasladaron onte, o estrado desastroso da beirarrúa que hai baixando cara na Estrada de Ribadavia, o marxe dereito a beirarrúa, que non é moi ancha, encima está nun tramo prácticamente rota, non se pode circular. E a xente ten que se botar á rúa porque encima non hai beirarúa polo outro lado. Entón, os veciños dinos que, por favor, que se arranxe eso canto antes ou que se tome algunha medida provisional para non ter que botarse. Ademais, non está especialmente ben iluminada esa rúa. Os veciños de Flores siguen preguntándonos... Chegaron as pilonas xa, Chegaron as pilonas. E depois vais a poñer as cámaras para controlas. Vale. Averiguaron algo do famoso cambio de contedores da rúa Puerto Rico para a avenida? Non sei. Vanse repoñer os contenedores da rúa Puerto Rico, vanse volver a poñer. Xa están outra vez onde estaban. Foi unha así. Debe ser algo máis de un día, pero bueno, igual, se está arranxado, está arranxado. Vale, pois eu anoto aquí que está arranxado. Vale, o tema do tráfico na Alameda, as cámaras famosas, vanse activar? Sí. Pero cando? Porque as cámaras están postas desde o ano 18. Vais invitar a empresas para que poñen, pero as cámaras xa están, non? O único que hai que facer... Incrementanse as outras que che dixen. Vanse engadir a esa. Sí, digo... Bueno. O tema do uso da estación do tren, que tamén é un tema que levamos anos, bueno, anos, agora xa vai ben máis dun ano. Fixos a obra, que se anunciou, pero non se está usando aquelo, non? Hasta que vaya para ali a empresa de autobuses. E iso vai ser cando? Cando empecen o centro de saúde. Cando, eu que sei. Algún día. Algún día.
Bueno, xa preguntou Sofía polas farolas que se rompen, porque hoxe en día no Carballiño hai un montón de Bueno, hai que pés de estamos farolas. mirando de facer xa un convenio directo, tenme que informar a secretaria de darme o visto para que xa os poña directamente un calquer empresario e que lle paga a compañía el, senón é un Cristo. Bueno, pois é que hai algún que leva 3 anos ou 4. Non sei, non sei. No, bueno, hai unhas que xa vos dixen, as do 25 de xullo non as atopaban, Pero inda que sexa así, poñer algo provisional, inda que sexa, Xa, pero porque os sabes que veciños aí... é como esta cae na lechería que rompeu, estuvemos esperando a que chegara, porque unha vez que poñamos unha provisional empeza o desbaraxuste de mobiliario. Non necesariamente, alcalde. Se vostede pon unha farola provisional nun punto que está especialmente oscuro, os veciños teñen o servizo, e cando lle veña a farola que ten que ser, repone, xa está. Non vexo que sexa tan difícil. A instalación está ali. Entonces, bueno, ten que haber unha maneira, o que non pode ser que voten veciños 4 anos demandándonos que lle repoñan unha farola. Hai que repoñer o panel informativo do Muño das Lousas. Este tamén é un tema sinxelo. De feito, sábese onde está e é cuestión de ir, se hai que poñerlle un vinilo novo, poñerllo. Fixos algunha xestión ca Xunta de Galicia para as beirarrúas Partovia Porto de Aguas? Fixos algunha, sí? Para a semana quedamos con a directora xeral. Ben, seguimos agardando polos informes de recadación, dixo antes que xa estaban, lévamo dicindo desde o ano 2019. Non, digo, non. Desde o 19, o 19, o 20, o 21, o 22, o 23 e o 24. Vamos a ver, a tesorera actual leva 2 meses e é a que se puxo co tema. Home, xa, pero bueno, aquí hubo xa... Pasa que eso, temos un problema, temos un interventor que ven un día a semana, pero había tesoureira antes xa, por certo, o profesional. O que pasa que precisamente o problema era que non compartía os informes da empresa de recadación. Vostede sabe que ese é o problema. A ver agora que informes nos pasan. Bueno, xa preguntou Sofía polo vandalismo, a ver se podemos tamén acometer ese problema. A fosa séptica da Gouxiña, de momento non está previsto inmediato arranxo. Vai nos presupuestos. Non, pidiuse presupuesto. Vale. Os famosos cans salvaxes que andaban por Corzos, queda algún? Algún queda, penso, Digo, eu creo que hai 3 ou 4 pequenos que vin. Non teñen mala pinta de malos, pero porque os outros xa os meteron para dentro. Morden ou non morden. Non teñen pinta de morder, eu tampouco me acerco. Eso sábese cando pechan a boca. Se morden, sábese cando pechan a boca. Non, bueno, pero digo, os líderes e os que mordían, eses están a bo recaudo. Bueno, vamos a ver, o mes pasado pedimos xa que o arranxo do problema do túnel da Fuchela, que votaron en contra da alegación que levábamos para arranxar eso, é complexo, polo menos a limpeza. Non, quedamos, vamos, xa lle dixen, estuvemos os técnicos da Xunta vendo o proxecto e vamos tratar de abordalo porque non, as bombas non funcionan. Pero mandar ao grupo de emerxencias a que quite o lodo de vez en cando... Non, cando... xa van, home, pero ahora cando pare. Non, cando pare de chover, porque se non volve, ven o regato de arriba. Xa, pero como hai xente que usa, estás obligando a esa xente a vir por riba da vía, entón é un problema. A ver, o problema das inundacións sería de agradecer, porque desde que deixou de chover, inundacións hai moitos sitios do pobo. Dixo o concelleiro que a prioridade é arranxar unha que hai diante da casa dun exalcalde ali na zona de Arcos, que sei que a dixo na radio, pero hai zonas onde realmente é máis urxente. Non sei. Realmente é máis urxente. Ali realmente, eu paso moito por ali e non me parece un problema. Este sí é un problema. Vamos a ver. Vamos a ver. Comprobaron o dos canalóns rotos no Colexio da Uceira? Os canalóns de recollida de pluviais? Sí. Comprobaron? Sí. Hai que arranxalo? Sí. Vale. O mes pasado dixemos, este mes é así, a ver se para o mes está arranxado, polo menos. Despois, prometeron asfaltar... Estamos mirando, sí, seguramente os ten que pagar educación. Non sei mantenimiento, se están feitos unha merda... Debe pagalo. Debe pagalo. Non, ten. Eu xa non fago distincións entre o Concello do Carballiño e a Xunta de Galicia. Entendo que son o mesmo ou que hai unha afinidade importante. Entonces, non debería ser un problema. Pero eu sí. Bueno, pois non o parece, pero bueno, serán unhas cousas así e noutras. E se estes que estaban aí na plaza lle fixeran caso, viñanos como Dios, que collera o SAF a Xunta. Xa. Pero cando tal traemos unha moción a pleno a ver que votan os do goberno. Veña, votarán. Vamos a ver. Mire, prometeron asfaltar, falamos o mes pasado, a rúa Montes Coirede ou Monte do Moucho, decía vostede, sabe que rúa é, xa ubicou. Sí, pero non prometemos asfaltar, unha empinada inclinada. Sí. Non prometeron, ninguén do goberno prometeu arranxala. Arranxala outra cousa. Non, asfaltala. Asfaltala non. Levar a ir non o prometeron, bueno. Non, porque as máquinas xa nin suben por ali. Entenderon mal os veciños, rogo. Faláramos incluso de cemento. Vale, bueno, pode ser que non fora asfalto e fora cementar. Sí, era cemento. Bien, pero logo algo hai. Sí.
É un matiz importante. Bueno, nun edificio da Avenida Compostela, concretamente no número 117, está habendo desprendimentos. Sí, estuvo o arquitecto e xa fixeron un informe. Vale. En Corzos hai unha finca, non lle sei dicir ahora o nome da rúa, porque a verdade é que non a notei, pero... Penso que debe ser a da arriba a Telleira, e é unha que debe ter... É unha que é unha finca que dá as dúas rúas e pechou a beira rúa polos dous lados. Pero con postes. Sí, un peche, postes e un peche. Que debe ter olivas ou algo así. Sí, pode que sí, hai algún olivo, ahora que o di. Sí, é que estuven ya dando voltas e dixen, é a única que pode ser. Pero viu que pecha invadindo a beira rúa, ou está mal a beira rúa ou está mal o peche. Non debeu pedir nin, me imagino. Vale, o sea, hai que pedir a reposición da legalidade, se é así. Está aí expediente, vale. Hai expediente. Hai un expediente iniciado, vale. Mire, hai habrá máis, pero este comentaron un veciño porque un chaval, que é un pouquiño máis alto da media, deu un bo golpe e abriu a cabeza nunha sinal que hai onde o paso de peóns do centro de saúde, na beira rúa de enfrente do centro de saúde. Está a 1,70 de altura. Iba camiñando, non se deu conta. Baixando ou subindo, sabes? Baixando ou subindo, vale. Está na beira rúa... Para dicir yo do Calvante. Na beira rúa de enfrente do centro de saúde, prácticamente enfrente do centro de saúde. Sí, o primeiro que hai. Creo que, ademais, creo que é o sinal do paso de peóns. Está a 1,70. E un chavaliño aí viña do instituto e abriu a cabeza. Entonces, era convinte subila. Vale, Boucas Novas, alcalde, que estas son as que lle mandei. Situación actual do centro de saúde, cos problemas de médicos, pediatras, etcétera, etcétera. Algúnha xestión, algo que saibamos da Xunta? Non sabemos nada, vale, é interesante porque o problema segue aí, son conscientes de que o problema segue estando aí. Sabemos que non hai e que non teñen. Bueno, xa preguntou Sofía por o que vai pasar o día 1 con axuda no fogar. Eu teño unha pregunta a respecto a isto. Está garantido que as traballadoras van cobrar todo o que se lles adeuda? Eso está garantido? Non está garantido a día de hoxe. Sí, cobrar, sí, pero... Cobrar, non, nos decimos cobrar o de atrás. Evidentemente, entendemos que se van buscar unha empresa ponte, será unha empresa sen problemas, só faltaría. Pero, bueno, cantas empresas se presentaron ao concurso? 4, vale. Xa non falamos de prazos, porque ao final todo nos dá razón. Tuvemos aquel debate de cando se ia resolver e xa vemos que... Non sei cando. Por eso. Pasounos a concelleira unha ordenanza reguladora do conservatorio, o cal agradecemos, pero cal é o procedimento para a aprobación? Isto vai pasar por pleno, non? Ten que vir a pleno. O sea, que non la pasa con idea de que fagamos aportacións previas e despois a tratemos en pleno. Perfecto, é que non sabía. Sí. O pleno do próximo mes, vale, pois intentaremos facer antes algunha aportación xa na comisión ou tal. Agradecese que ese debería ser o modus operandi en todo. Por desgracia, isto é unha excepción. Xa preguntou Sofía pola iluminación do campo da Uceira, porque vamos ter que comprar uns cascos destes con focos aos rapaces para que poidan adestrar e non choquen dos 70 que están por aí, non choquen uns con outros. O dos banquiños non é unha broma, tamén preguntou Sofía, o dos banquiños, os banquiños da Uceira. Porque efectivamente se lle cae un día dunha aireada encima a un neno... Pensei que quedara arranxado, porque xa saliu fai un ano no pleno. Non está, non. Sí, pero non... Teñen unhas pedras postas, A verdade que non o sei, eu non... Vale. Non o sei. Como está o proceso para a adxudicación do contrato da auga? Volveuse reunir a mesa? Houve algunha novidade? Non, de momento non. Nada. E o de limpeza viaria, xa que falamos outro día na comisión, xa acabou o prazo? Xa está adxudicado. Xa está adxudicado definitivamente, sí? Creo que os días previos a Semana Santa para poder firmar. O sea que queda o prazo da... Sí, por eso, que outro día non sabíamos fixar o prazo, vale. O sea, xa que hacia mediados de abril comezará o... Bueno, na Rúa Ourense hai dous problemas que nos transmiten da obra nova, non sei se já os transmitiron a vostedes tamén. Un é o problema da iluminación, que nos din que unha beira rúa queda bastante en penumbra. É a normativa europea de iluminación. Sí, vale. Se deixan poñer máis intensidade. Non, é que din que unha queda moi iluminada e a outra pouco. É a normativa europea, aí vaiche por lei. E despois tamén nos din que hai garaxes nos que entra auga despois das obras. Sei que nuns locais puxéronse rejillas e noutros non. A pregunta que nos fan é cal foi o criterio. Supoño que onde entraba auga, non creo que deixara entrando auga. Pero usted sabe que algún lle está entrando auga? Non, a mí non se me queixou nadie. Non se lle queixou nadie, vale. Por aquí non veu nadie con esa problemática. Ninguén lle dixo que lle entraba auga nos garaxes. Con esa problemática por aquí. Vale. E máis, está ahora sin recepcionar, ainda. Claro, pero por eso... os postes todos de cemento, vellos, de fenosa, enterrar o pero, alcalde, por eso lle facemos esta pregunta, é que nos dixeron que falaron con vostedes deste tema, pero se non é así, pois nada. Nadie veu aquí, falaron dun charquiño que hai ali, que fomos ver, que é unha lámina de auga. Vale. Bien. O tema dos árbores que se están a retirar no parque, a leña esa para onde vai ir?
Que na vai levar? Que leva... Aquela que temos ali almacenada. No, o que se está retirando ahora dos árbores que se están sacando. Eso leva a empresa logo, a empresa que o está facendo. Ainda se lle paga, oiche. Xa, bueno, pero eso entendo que se valora a leña. Sí. Vale. Alguén fará... A leña non xa valora moito. Ao revés, se xa levan xa patas. A leña? Sí, de feito, se conocer alguén que a queira... Ah, sí, conozco, xa yo direi. Non se preocupe que sí que conozco. Bueno, a altura da Casa Soto, que sí que é un edificio que no seu día se tiña que ter protegido, hai cables perigosos, moi perigosos. Sí, xa está... Levan así semanas. Sí. Semanas, claro, é que sí, pero hai que son cousas importantísimas. Se hai un día unha desgracia... Vale, o de que se concedan permisos para a ocupación da vía pública con grúas está ben, pero se non se vai traballar durante semanas, como é un caso que se está dando no centro do Carbaño, que se nos queixaron varios veciños, que se retiren as vallas. Eu non digo que se retire a grúa, pero as vallas que teñen para poder acomodar e para tal, durante semanas estuveron ocupando o sitio, non puderon aparcar coches cando ali hai negocios e veciños, non ten caso, polo menos eso. Despois, o tema da ampliación de Espiñedo, avanzouse algo? Sí. Está xa o proxecto, levaremos á próxima comisión. Vale, bien. Faltan unhos detalliños, pero está redactado. Perfecto. É un plan especial, vale? Non é un... Bien. Plan especial, porque é o máis rápido. Xa vos explicamos despois o tema. O outro sería a modificación do plan xeral. Vale, a autuación, as dúas fórmulas que hai. Vale, ahora quedanme dúas rúas. Unha, a travesía Mirto, a que abaixo en Flores leva pechada dende o Brao. Non? Iniciouse unha obra, a travesía Mirto é o lateral da bodega, alcalde, para que nos entendamos. Penso que a retomaron hoxe. Hoxe, bueno. Sí, porque o Obradoiro non lle dirá tempo e no Obradoiro anterior, para que se fan unha idea, de 8 traballadores acabaron un. Claro. Os outros todos baixos. Levan dende xuño con esa rúa pechada. Entonces, bueno. Sí, está... E por último, xa lle preguntei moitas veces, pero de verdade que o burato que se está formando en Aquilino Sánchez, máis alá de que eso haxa que deixar que fonde tal, o burato que se está formando comeza a ser perigoso. Xa tapamos. O burato? Sí. Cando? A semana pasada. Bueno, está tapado a semana pasada. Cal? O de Aquilino Sánchez. O de Aquilino Sánchez. Ali onde está a alcantarilla. Sí. Sí. Xa se tapou a semana pasada. Vale. Non sigue, eso habrá que, o que vos digo, habrá que pegarlle logo un repaso a toda a calle de asfalto e valorar se facemos un muro ou non. Vale, e unha última, por certo, que me esquecía. En Soane, no que é a Avenida de Compostela, pero xa chegando a Soane, na marxe dereita hai un burato importante tamén. Tamén se taparon todos. Ese tapouse tamén? Todos. O mese onde estaba? Dixo o Ángel que a orden tiña. Espera, estamos falando dende ao pasar as casas baratas, a primeira que se mete No, moito máis para arriba. Xa en Xoane, Pero en... nada xunta. Sí. Bueno, hai que comunicar. Bueno, pero por eso me extrañaba que ataparan vostedes. No, vale. Pero hai que darlle traslado á xunta, miren. Sabes a que che digo eu? A entrada... Sí, ali sí. A entrada por aquí, que había 3 ou 4. Onde estaba Madalena, o da Madalena, sí. Pero no, isto é moito máis arriba, isto é en Xoane. Vale, eso pois hai que comunicar. Sí, no, comunicamos. E máis, mañá está aquí a da Copa. Eu penso que xa o sabe. Sabe, non? Bueno, eu xa, pero...